Amigos, amigas, buenas noches, queridos amigos, amigas, amigues, celtistas, familia, incluso podríamos decir. Espero que me hayáis echado de menos, eh. Oye, llevamos tiempo y tiempo sin aparecer por aquí, pero había que esperar al día grande, había que esperar al día grande. No fue... A ver, es cierto que venimos de días grandes por ahí atrás también, que no hemos hecho directo, pero cuidado, cuidado. Hola, amigue, hola a todos, amigues del chat. Gente de bien, como digo, hacía tiempo, hacía tiempo que no veníamos por aquí a dar por saco, a hablar del Celta, a rajar muchas veces. Creo que hoy no va a ser el caso, o al menos no en la mayoría, porque amigos tenemos un partido grande del que hablar, un partido grande que analizar. Tendremos a nuestros queridos contertulios de siempre. Aquí parece que no ha pasado el tiempo, macho. Qué barbaridad, qué barbaridad. A ver, ahí está. En absoluto recriminándome cosas. Ponemos en pantalla. Esto es impresionante, hombre, esto es impresionante. No ha cambiado nada, macho. Qué barbaridad. Que hacía un mes. ¿Cuándo fue el último directo que hicimos aquí? Por Dios bendito. Celta-Barça. Hace un mes. Ha pasado un mes ya, eh. 10 de noviembre y estamos a 14 de diciembre. Hostia, ha pasado un mes. Pensé que habían pasado 3 semanas, tío. Hostia, ha pasado un mes, eh. ¿O no? A ver. Bueno, no lo sé. No lo sé. Sí, más o menos, más o menos. Que aquí estamos, amigos, que entre trabajo, que no me cuadran bien las cosas, los horarios y tal, hemos estado empatando ahí varias jornadas que se nos ha puesto en chino hacer directo. Eh, Especialmente esta última, con la victoria en el Bernabéu, que me pilló en Roma, comiendo pasta carbonara, la victoria en el Bernabéu. Os dejé una foto para los más fieles en, en el canal, no sé cómo se llama esto, como en el panel de publicaciones y tal y cual. Mira, vamos aquí, a ver, ahí estoy yo. Un momento que me cuesta volver a la realidad. Me cuesta volver, amigos, me cuesta volver. A ver, un momento. Vale, ahí estamos. Todavía digiriendo la sopa de cara. Nos vemos pronto. Y subo una foto de aquí contentísimo en el Coliseo. La respuesta de la gente. Pues a lo Ben Rapaz, menos mal que está Lois. Pablo, estás a salvo en la foto, pareces asustado. Palabra clave. Oye, tan mala cara tengo de verdad. Hacía frío, pero de ahí a decirme. Arroba Mario Seujas 1923 se ha hecho miembro. Bienvenido arroba Mario Seujas 1923 celebrates 16 months of membership. 16 mons, O sea, más mons Mario Seijas que, que el señor en absoluto que salía por ahí arriba, Impresionante. Eu sou agardo que che vaya ben a Cale. Hai que darle un aplauso para el señor Beretiño. Sí, señor. Un tío de principios. Grande Beretiño. Pues te cojo el testigo y ojalá sea así. He estado moviéndome. Creo que estoy cerca de 2 entrevistas para subir vídeos también. Que tengo muchas cosas que hacer, amigos. Lo siento. O igual no tengo tantas y me parecen a mí que son muchas. Pero lo de los directos se me está poniendo un poco en chino. Pero aquí estamos, hombre, aquí estamos, aquí estamos. Después de pasta con salsa boloñesa, pregunta Manuel. Pues no, boloñesa no. Creo que comí 3 carbonaras distintas por lo menos. Por lo menos. ¿Cómo le gusta el postureo? Mira la foto del Coliseo. Sí, señor, ahí estamos. Ahí estamos, postureando, amigos, postureando, que de eso trata la vida. Que estamos... Pero vamos a ver. Vamos a hablar claro de lo que es el verdadero postureo. A mí lo que me gusta posturear es clavar aquí esto y ver que estamos, amigas y amigos, a un punto del Athletic Club de Bilbao. Que no le ganábamos un partido a nadie. Que es la primera victoria que conseguía el Celta en Balaídos esta temporada en Liga. Que llevamos tropecientos 1-1, que eso clamaba al cielo, que no jugamos a nada, que somos unos trapalleiros, que... Vale. 22 puntos, a un punto del Athletic Club y ahora mismo a 2 de esa sexta plaza,
que marca la Conference League. Parece que este año va a estar complicado el tema de que haya 5 equipos en Champions, y después ya no me entero, lo siento, no me entero de cómo queda la cosa para que haya 2 en Europa League y 1 en Conference, es decir, que hasta el séptimo vaya a Europa. No nos empecemos a calentar con el tema Europa porque, como digo, es el primer partido que ganamos en Balaídos, que esto no es poca cosa. Pero nada mal, nada mal. ¿Cómo juega el Celta en noches señaladas? En este caso en tardes señaladas. 22 puntos. 22 puntos en diciembre. Bueno, la mitad, ¿no? De lo que hace falta. Vendrá Mario Sejas aquí hoy, después de sobarle la cara al Athletic Club. No sobarle la cara, pero el Athletic es que no te ha sometido. Y podría haberte sometido, porque viene de ganarle al Atlético de Madrid. Quiero decir, este manchurrón que hay aquí es el Athletic Club. Hombre, pues igual te podía hacer algo más. Vendrá Mario Sejas aquí a decir que ya tenemos media salvación y que otro año más evitamos la desaparición económica, incluso. Así que ya sabéis. Oye, estoy viendo la clasificación. Hacía tiempo que no veía detenidamente la clasificación. Tenía en mente ya que el Español iba muy bien, pero no tenía en mente que el Elche se había desinflado tanto. Ya media tabla y estaba ahí en Champions hace unas jornadas. De momento, partido en juego, Real Madrid Alavés, al revés, Alavés Real Madrid, palma el Alavés, lo que es lo mismo, gana el Madrid. Y valientes los que estáis aquí en vez de estar viendo el Madrid. Sí, señor, hombre, contraprogramando aquí el Real Madrid. Esto es la polla lirolla, de verdad. Bueno, voy a abrir el Twitch, que luego me decís que no os hago ni caso. Ay, mamá, no cambié ni el título en Twitch. Bueno, me vais a perdonar un momento, porque va a tardar poco en aparecer por Twitch Hatalim diciéndome que no leo Twitch. Bueno, amigos, ¿qué? Contadme algo. ¿Cómo os ha ido este tiempo? Que ganamos en el Bernabéu y no hicimos ni directo, tío. Con lo que hemos sido nosotros. Aquí haciendo directos hasta de sabe Dios qué mierda. Y cuando ganamos en el Bernabéu me pilla en Roma. Qué barbaridad. El Celta contraprogramándome, se puede decir incluso. A ver, ¿cómo hago yo esto? Yo ya no sé. Panel de control. Vale, creo que es aquí. Ya no sé ni hacer directos, amigos. Es que esto es un bochorno absoluto. ¿Cómo estáis? ¿Cómo habéis visto el partido? ¿Cómo veis al Celta en general? Porque creo que estoy leyendo bastante división de opiniones. Sensaciones encontradas, dice Manuel Agraso. No creo que haya sido hoy un partido de esos como uno recientemente, el cual ya no recuerdo exactamente cuál era, que ganamos por inercia, pero que el partido era un dolor. Creo que era en campo del Levante, si no me equivoco. @Juliisp se ha hecho miembro. Bienvenido @Juliisp celebrates 8 months of membership. Juli SP, que cumple 8 meses de miembro y luce el miembro. Efectivamente, volvemos a lucir los miembros. Grande Juli SP, que no nos ha dicho ni buenas noches, pero nos luce el miembro. Pues ya está, pues mejor que eso que tenemos. A ver, está bien que salud de la gente, ¿no? Pero bueno, que se agradece, que me entienda la gente. Mando un beso a todos los miembros. Oye, a Mario Sejas también, ¿eh? Que sale ya con el Oliveira dos Ceganos ahí al lado del nombre por llevar más de un año de miembro. Concretamente, 16 meses. Fenómeno. Mes muy raro, con muchos altibajos, sensaciones encontradas. Vamos a quedarnos con eso de Manuel Agraso. Es cierto. Vamos a repasar, ya que hemos estado fuera, un poco por encima cómo le ha ido al Celta este mes, que hemos estado de trabajo, de vacaciones, de parranda y viviendo la vida un poco, o sin ganas de vivirla, en algunos casos. Bueno, eso nunca. Victoria ante el Deportivo Alavés. Derrota ante el Ludogorets. Menos mal que no hicimos directo después de este partido. Derrota en campo del Español. Bueno, lo de San Andreu. Y luego ya, bueno, pues después de perder en Balaídos contra el Español, ese partido, de verdad, estaba en Balaídos. Creo que fue el peor partido que he visto en varios años presencialmente en un campo de fútbol.
Lo odié ese partido. Y aún encima te meten un gol de caño el portero de córner ahí sin oficio ni beneficio. Buah, qué partido malo, macho. Ese día sí que me hubiera sentado aquí a mirar para la cara, para la perilla de Mario Seijas a ver qué dice, porque yo no quería ni hablar. No querría ni hablar, lo digo en serio. Luego llega el San Andreu, que bueno, otra castaña pilonga, y llegamos al Bernabéu y magia, y magia. Lo del Boloña le pasa por encima completamente al Celta y el Athletic, bueno, pues hoy no sé si ha sido un baño de Claudio Giraldez, pero creo que le ha comido bastante la tostada a Ernesto Valverde. Creo que tenemos que hablar muy bien del entrenador de Porriño, creo que tenemos que hablar muy bien de los cambios, especialmente. Creo que, bueno, cierra algún debate, incluso sobre todo en el medio centro, algún jugador que parecía un pelín más señalado. Hablaremos de todo eso, hablaremos de lo que nos ha dejado el centro del campo, hablaremos de Radu, hablaremos de Jutgla, por otro lado, hablaremos de Willy, hablaremos de Abdelawi y hablaremos de lo que os dé a vosotros la gana. Que paso estamos aquí, claro que sí. Desde que non abres cambiei, xa cambiei ata de chollo. Tú... Bereciño cambió de trabajo. Pues yo no, pero me lo he replanteado alguna vez. Es el síndrome post-vacacional. De volver al trabajo y decir, ¿la felicidad es esto? ¿O es comer carbonara? Y hacer directos en YouTube. No lo sé, no lo sé. Anda pendiente del partido único deportivo que hay. Julio SP está pendiente del Madrid, efectivamente. Pero está aquí, está aquí. ¿Qué daño nos hace el Madrid, amigos? Como sociedad en general. Madrid no nos hace ningún favor. Bueno, antes de nada y de dar paso a nuestros queridos tertulianos, que ya sabéis que son siempre bien queridos y bien recibidos, creo que es de recibo hablar del buen ambiente que ha habido hoy en Balaídos. Creo que partidos así da gusto verlos, la gente, cuando vienen aficiones que se comportan bien entre ellas. Y con todo esto, a la Celta, pero a partir de ahora creo que tenemos todos que volcarnos con el Athletic Club de Bilbao. Creo que es un equipo señor y creo que todos debemos estar a favor de que le vaya lo mejor posible a este equipo en los próximos días, especialmente, porque ha sido un mazazo gordo el partido en Balaídos, y a partir de ahora creo que tenemos que estar todos con ellos remando. Creo que tenemos incluso que mandar algún bizum por si hace falta meter alguna prima o alguna cosa a sus futbolistas, y desearles todo lo bueno que le pueda pasar en esta vida. Bueno, amigos, yo no quiero daros la chapa, ya sabéis. Antes era más de daros la chapa, que me ponía aquí a dar por saco y me ponía las ruedas de prensa y no sé qué. Yo ya no estoy en esa, Yo quiero hablar con mi gente de bien, que creo que está por aquí. A ver. Hostia, 2 personas. Hola. Hola. A ver, un momento. ¿Cómo era esto? A ver. ¡Qué frouxo! Joder, pues os estou contento. Xente do chat, como me oye? Por favor, que me comenten por aquí que Mario Seijas ainda non entrou e xa se está queixando. Por lo tanto... A ver... Hola! Boas noites, ahora sí, en riguroso directo. Mario Seijas e unhas pelotas aí dando voltas que non sei se funcionará esa conexión. Unas pelotas... No, é que xa a estas horas xa podemos falar de pelotas, é que sí. Sí, sin duda. Non podía encender a cámara. Bueno, algo pasou aí. Boas noites, Mario Seijas. Que cuánto tempo sin falar contigo? Boas noites. Que barbaridade, non foi sin tempo, Decía Beretiño por aquí sí. Que cambiou hasta de traballo, xa, desde que fixemos o último xa vin. Pois espere que seña para mellor, Beretiño, o sea, toda a nosa sorte para ti, por suposto. Exactamente. O tema de cambiar de chollo importantísimo na vida cando mellor, bueno, quero dicir, ao mellor te botan e tes que cambiar forzado, pero quero dicir, cando cambias por decisión propia e fas un cambio e te atreves, eres valiente nese aspecto, pues, oye.
As decisións valientes teñen que ter sempre recompensa. Sí, señor. Hai que animarse xente de dar o paso. Saír do círculo de confort penso que é algo que debería ter máis, non? Exactamente. Incluso quen aparece aquí habitualmente rapao e hoxe ten un look propio de Mario Seixas. É un pouco unha mezcla entre Mario Seixas e Jonut Radu, Sí, señor. Sí, moi raro. Sí, o vexo moi raro. É bastante raro, bastante raro. Boa noite, señor Alexander Radu. Como andamos? Boas noites. Es que imos á mesma peluquería, Radu eu. Pode ser verdad. Pode ser verdad. Perfectamente. E ademais que... Vou dicir unha cosa, Hoxe, por primeira vez en sabe Dios cantos anos, é como que tiña a sensación de decir... vai parar o penalti. O sea, de ter ese porteiro que che demostra tanta seguridade, que estás tan contento con el, que estás a nivel positivo, que xa non te estás nin queixando. O sea, que contento estou con Radu, Dios mío. Eu estaba segurísimo. Que por certo, ao principio de tempada, aquí un Menda, cando todo o mundo lle estaba dando paus e se necesitaban que si porteiros, que si non sei que, dicindo, cuidado, que este tipo é bon. Ao final... Efectivamente. Que ten razón hai que darlle. Eu a Radu ningún palo, din. Pero a xente non te... Pero no chat había algún, bastantes. Bastante, máis dun. Por aquí polo chat. Moi recoñecidos, Moi recoñecidos, dá nomes. Todos os sitios. Vamos a ver unha cousa. Porque eu estou vendo... É que claro, eu estou... Creo que non... Foise Alex ahora mismo que íbamos facer aquí un cameo espectacular. A ver. Un troco aí, vos cambiar os nomes e todo. Un troco, exactamente. Que vai entrar Radu agora. Vai entrar Radu, que entre Radu, exactamente. Vai entrar Radu. Sería espectacular. Iba por aquí, pero que o tío... Oye, o tío... Ten pinta de ser o típico que dirías tú. Encantaríame salir de juerga con él. Sin duda. Entre outras cousas. Grande, señor Radu. Pero bueno, entre fútbol e juerga non estou pa moita juerga últimamente, cada un que se dé por aludido. Pero bueno, a ver que nos di por aquí a xente neste retorno triunfal a gran pantalla. Teño ganas de que entre algún dos tertulianos, non lle vou pasar unha. Di Beretiño. Primeiro. Pero ollo que tamén nos dice. Sí, solo queda un tertuliano. Oiche, solo queda un tertuliano. O sea que acabase de destapar, Beretiño. Joder. Exactamente. Beretiño, pero que tes co pobre Dantón. Que che pasou aí? Será algo relacionado con Fran Beltrán ou algo ou que? Pues ben podría ser. Que son... Claro, é que ali no Barceleste son moi, o sea, son bastante defensores de moi beltranistas. Igual os tiros van por aí. Moi beltranistas, sí, señor. Oye, pero que nos di por aquí Bretiño, pa mellor, máis cartos e mellor posto. No meu ata rexeito ofertas. Isto é impresionante, que Bretiño, pero digo eu. Bravo. E como pode ser que Bretiño ahora mismo este montado no dólar, este montado na peseta? Bueno, isto cuidado que non se malinterprete. E non este pagando a membresía desta canle. Que lle costa €1 a este tío? €1, €1, que estará cobrando miles e miles e miles de euros. E prefire seguir aí entre o populacho, con nomes en gris, cada un o seu. Mira, oye, non é por nada, pero Alex ata clavou a mesma cor que a equipación de porteiro. Este tío hoxe... Este tío quere ser Jonut Radu e acabouse. Que saliu na tele, di por aquí, Alex, Bueno, eu penso que nestes días, nestes momentos, calquera non quere ser un pouquiño Radu, porque está, madre mía, de dulce ese home. Sí, señor. Que pena que non nos fora a min tamén. Agora mesmo a mesa acabou como acaba Radu nas fotos. Porque empatou a la vez, o gol que din, foi o móvil a tomar polo cu, a agua a tomar polo cu, vamos. Que empatou a la vez, ostra. Sí, empatou agora. Crisis por Celta. E foi toda a mesa para abajo do golpe. Oye, pero estou vendo aquí, Carlos Vicente entrou no 67, meteu no 68, gol concedido polo VAR no 69. Moi ben, un tío práctico, como noso Alex incluso. A ver, Alex, antes de nada, Beretiño dinos por aquí.
Exiso excusas polo último día de poñernos a feder por apoiarte coa cheteo que axudamos. Beretiño dice que si das explicacións daquela opinión túa que pasou un mes e ainda nos acordamos daquela, que paga membresía. Así que, por favor, temos que volver a sacar o tema. Explicación de que? Eu non sei. Non sei, tú explica. Non sei que quere que diga. Non teño para nada, absolutamente para nada en contra desos rapaces, máis que respecto polo que hacen polo Celta. Ajá. Pero, a ver, pareceme... non critico a eles. Critico pois o que xa dixe en directo. A min non me parece xente pagar 50 euros, como dixeronme que estaba pagando esa cantidad de xente para que outra xente vaya de viaxe, sea te coa cheteu, sea eu. O sea, non sei. Eu se teño que dar cartos a algo, para algo, eu xa puse un exemplo, aínda que parezca que é moi, non sei, hipocresía, pero se a min me pides o señor Pablo 50 euros porque non ten para comer a final de mes, non chegou a final de mes porque averiouse o coche ou o que sexa, pois eu doulle 50 euros a Pablo. Pero si Pablo me pide 50 euros para ir a Roma, pois le digo: Pablo, para que te vayas a Roma a ti, me vou eu. Bueno, pois eu mira, eu nese caso discrepo, porque agradecería que Beretiño me mandara 50 euros para ir a Roma. Non estamos de acordo. Cada un fai con os cartos o que queira, faltaría máis, pero cada un tamén temos a nosa opinión. A crítica non iba precisamente para eles, sino para a xente que dá esos cartos. Eu creo que esos cartos, na miña opinión, estarían mellor invertidos noutra cousa. Eu, por exemplo, todos os meses, aldeas infantís de Vigo, que está aquí en Redondela, creo que está así, para nenos, eu que soy pai, pois deu 15 euros todos os meses. Pero eu non vou dar 15 euros ni a meu irmán para que se vaya de viaxe. Para que se vaya el, me vou eu, sabes? Non sei, simplemente era iso, pero vamos, que non sei que superdrama se pode montar de unha opinión. Porque estás nunha canle financiada por Israel que... Eu penso... Mira, eu penso que os tiros van máis... Oiche, Alex, eu penso que os tiros van máis porque igual non te entenderon ben. Eu creo. Sí. Eu creo que os tiros van máis porque a xente é moi cabroa, e se hai dous podcasts que se tiran leira, pois disfrutan, se hai polémica, pero non, es que non vai gracia. De feito eu merquelles a bufanda de Claudio Xiraldez, xa que o Celta non pon unha bufanda de Claudio. Hostia, pois mira que non fai bufandas o Celta, entrei hoxe na tenda por primeira vez. Hai unha bufanda por cada partido de Europa League, tío. Pero que cona que... Que dices, sí? Hai unha bufanda do partido do primeiro, do PAOK. Celta PAOK. E teñen ali 15 bufandas a vender. Moi madriña querida, tío. Cousa que non entendo. A ver, a xente merca o que queira, pero eu, por exemplo, aínda hoxe vexo xente coa bufanda do Celta Manchester. Eu es que non quero levar unha bufanda co escudo do Manchester. Eu levo unha bufanda co escudo do Celta. Está moi ben que xoguemos contra eles, pero a min as bufandas esas que levan dous escudos non me gustan para nada. Merco todo menos iso, non teño ninguna. Bueno, pero é un recordo bonito daquel partido. Ahora vendo Celta PAOK, pois non sei. Bueno, en fin, cada un que gaste os cuartos onde queira. Que gañou o Celta. Eu estaba esperando aquí cantar un golazo de Beretiño porque... Quero que traian máis bufandas da Europa League, que esa non a teño todavía, da de Fillos dunha Paixón. Estou esperando porque preguntelle a Marcos e dixo que esgotaron. E a ver se hai celtistas que aínda non a temos. E así doulles cartos. Pero es para iso sí, para que se vayan de viaxe non. Escoita, e si facemos... O sea, eu recordo ao lado do Bernabéu un montón de bufandas ca cara de Vinicius. Se facemos bufandas ca cara de Alex dun lado e no lado oposto a cara de Radu, compraría a xente esa bufanda? Pero de perfil. Como el Cano hai que se note ben.
Claro que é certo que Alex tería que ceder os seus dereitos e demais. Bueno, oye, como se nota que estamos fríos, que non facemos directo e que non arrascamos, porque levamos xa 28 minutos de directo e ainda non empezamos a falar, que creo que deberíamos empezar a falar polo primeiro e polo máis importante, que é o fea que é a segunda equipación do Athletic Club, que parece do Mallorca. Non me gusta nada, non me gustou nada. E mira que normalmente o Bilbao sempre ten unhas segundas equipacións bastante chulas. Estou na venda aquí con Berenguer, Dios mío querido, que A min gustábame a do ano pasado unha verde que tiña, creo que era do ano pasado, hai de dúas, xa non me acordo. Había unha verde así que me gustaba, que me parecía tal, pero que esta en concreto que usaron hoxe fea como a carne de campo pola testa, igual. Comparación interesante. De radio no, mejor del señor Mario Seijas y tú, Pablo en el medio de la bufanda. ¿Y Antón? Antón por detrás. No, estaría feo, ¿no? Antón. Hay que cuidar a Antón, ¿eh? ¿Cómo estará Antón? Sí, sí, sí. Ah, igual se mudou, Antón, que pasou un mes, ¿eh? Igual ten unha piscina nova. Ou unha sogra nova, incluso. Unha sogra nova, eso sería novedade, ¿eh? É que cuidado. Vin hai pouco unha foto en redes sociais de Antón así de chavaliño novo e quedeime, pero flipando, ¿eh? Ah, sí. Pero con un tremendo pelo. Despois hai que lle preguntar, ¿eh? En plan, hai que lle preguntar porque eso... A ver. ¿Dónde vai ese pelo? No me jodas. Eso tampouco, pero... Antón... A ver, eu creo que sigo a Antón en Instagram. Mira, pero Alex, mira así de perfil. Es Radu. É Radu total ahora mismo. Fíjate, é que... Hostia. Ahora mismo estaba aí no perfil e vai para un penalti ahora. Oye, mira que pelazo de Antón. Mira que pelazo. Ai. Tamén ten un aire a non sei quen, tío. Oye, onte Tironeira, Antón foi detenido polo AIS. Botáronos sin querer pa México. En vez de pensar que tal, botaron pa México directamente e xa, venga, fuera, pa aí. Pero esos son de España. Bueno, tú pa aí igual. Oye, qué pelazo de Antón, Qué pelazo de Antón, sí, señor. Ay. Sí, señor. Bueno, despois falaremos con Antón, en principio que dixo que iba a pasarse por aquí, pero vamos o que nos compre. Hostia, perdón, estaba enseñando aquí unha foto dun home que morreu. Perdón. O sea, ao lado de Antón e o seu pelo. Raúl Malo, great singer and songwriter. Bueno, pues descanse en paz, Raúl Malo. Mario Seijas, que foi? Que gañou o Celta. E que como viches tú o panorama? Estás contento, para empezar? Sí, estou contento, claro. Sobre todo os últimos resultados, aínda que haya moito... A ver, xa sabedes que eu son máis de fútbol de posesión, tú eres papista, cousas que me gusta máis. Tú eres papista. Máis tal. Pero bueno, hai que decir que hai certos partidos nos que obviamente hai que lle dar a razón a Claudio, que plantexan os partidos e que hoxe era un partido que eu tiña bastante medo en especial porque creía que era un partido moi parecido, o sea, un equipo moi parecido ao Bolonia en canto a presión, en canto a xente física, en canto a xente rápida e hábil arriba. Había moitas cousas aí. Parecíame un equipo bastante parecido. Claudio cambiou un pelín o plantexamento e axustou moi ben e a verdade é que fixemos un partido moi serio. E para mí unha victoria merecida, contra un equipo que estamos falando, un equipo que é un equipo de Europa, o sea, porque ten unha plantilla espectacular e nada que decir. Entonces, pues nada, como non vou estar contento? Por suposto que sí. Non, un transatlántico, un transatlántico. Eu lía que algún aficionado ao Athletic Club que decía que, bueno, sigue mellorando, non sei que, non sei cuánto. A ver, lóxicamente, para un aficionado ao Athletic Club estar séptimo clasificado, pois entendo que non é o ideal para estar contentísimo, como está Mario Seijas esta noite. Pero sí que é certo que, home, tamén ven dun desgaste físico contra o Paris Saint-Germain, nada menos o pasado mércores. Todo se nota, entendo, porque aparte saliron hoxe todos os titulares, tal igual. Bueno, en xeral, non sei, Alex, que punto de vista das desta victoria do Celta. Primeira victoria do Celta en Balaídos no que vai de ano. E aí estamos, a un puntiño do Athletic Club. Pois sí, a ver. Estou intentando
vou falar por primeira e por última de isto. Estou intentando tranquilizarme porque sabes ben como sou. Acabo de ler o chat. Pensé Creo que que era está que meu me dio. Twitter por aí. Calquera que en vez de ir a contaminar, porque eu xa nunha cosa que pasou, xa te dicen, esta é a túa alcalde, eu respectote moito, pero calquera que quera opinar calquera de mi cousa, creo que o meu Twitter está aí e doulle as explicacións que ten. Eu simplemente vou acabar o toma de que eu opino dos meus cartos, dos demais e do que me salga dos collóns, como todos opinan de todo. O que queira explicacións que parece que despois dun mes a ten ben metida dentro, que ven ao meu Twitter, que me fale por privado, e falamos por privado, falamos a cara como queira. Que non me parece ¡Golazo! ¡Golazo! Non te quentes así, Alexandre, non te quentes así. Están aquí unhas ganas de estar aquí. Golazo. Entón, que queira, porque quero respetar o teu canle, pero digo, sabes, teño a mecha moi corta e estas cosas tocan os collóns. Bueno, se queredes oye, salseo, xo tedes. Se queredes salseo, xo tedes. Mira, que el docente se acaba de facer Sabes que sou de buscar, pero cando me buscan me encontran a primeira. Tengo que buscar 2 veces. El docente... Dicho esto, pois ahora vou a por Mario. Eu pensei que estaba quente porque meter o Madrid. Gañamos outra vez xogando a espacio, non digo máis. Sí, é verdade. No. Doucha razón, pero creo que sí que hai certos partidos que sí que se pode facer. Outros creo que non, pero bueno. A ver, eu creo que isto tamén pódese malinterpretar. A ver, cando eu digo de xogar, de que non temos equipo para xogar o balón, para xogar coa posesión e tal, non digo que quero ser o Xetafe de Bordalás. Digo que quero ser, como dixen no último podcast, creo, o Villarreal de Marcelino. O Villarreal de Marcelino hasta fai un mes, agora non mirei os 4 derradeiros partidos, pero en toda a tempada, entre Liga, Champions e Copa, gañou a posesión en 3 partidos. E resulta que está por enriba do Madrid e a 2 puntos do Barça. A 5, pero ten un partido menos. Se o gaña 2. Entón, tamén hai xogos atractivos, non tes por que ser o Xetafe de Bordalás, se te limitas a xogar ao espacio. E creo que o Celta está nos últimos partidos porque eu creo que estamos regalando directamente o balón ao rival. Por qué? Porque sabemos que, a ver, Iago Aspas sí que pode superar un bloque baixo, pero es que os demais é que non hai moita solución. Mingueza dende atrás, pero Mingueza non pode estar descolgado como un media punta todo o partido, porque senón logo van o balón e está atrás. Entón creo que faltan nos xogadores do perfil que pode ser Fer López ou Alfon, que ainda non teña esa calidade ese tal, sabía meterse por esos tocos, que é o que está a faltar a Brian Zaragoza. Brian Zaragoza eu creo que tamén está facendo mellores partidos cando ten máis espazos que cando ten o equipo pechado. Creo que vai ser a forma de xogar o Celta, que ten que ser este ano. Se temos xogadores para xogar como o Barça, que o Barça meteste atrás, metete 7, pois xogamos así. Pero eu creo que a forma máis efectiva, logo a lindeza é subjetiva, a cada un nos gusta unha cousa, pero a forma máis efectiva eu creo que é esta, porque casi todos os goles do Celta, casi todos, son cando temos espacios e cando corremos, porque sí que temos xogadores para xogar así. En mención especial, Ose, unha vez máis, a Jonsel Abdelawi, que cada vez está a poñérselle máis cara de Billy Suerve. Toda a afección do Celta criticaba os 5 millóns invertidos tal, como criticouse do Sueber, eran 2 rapaces que veñen dun país diferente con 18 anos. Que hai xente con 18 anos que aínda está na casa dos seus pais estudiando bachillerato. Entón, cos rapaces porque para min están a facerse as cousas moi ben en case todos os espazos. O sea, tanto en fichases como en oportunidades de canteira, como na comunicación do Celta. Eu costame moito, sinceramente, ver un momento do Celta máis completo e mellor que este que estamos a vivir. E a xente parece que cando hai 2 partidos malos xa hai que quemar todo. Eu creo que hai que tener moita máis paciencia. Sí é certo, Alex, que como ben decía por aquí ao principio, non me quero confundir de nome,
aí está, o señor Manuel Agraso, ostras, foi un mes e pico de que che pinten a cara e de gañarlle o Madrid na casa. Quero decir, que hai para todo, o sea, para preocuparte, para despois pensar que este Celta ten que ganar a Liga, non sei, o sea, sei que agora todo o pasado é fácil decilo, pero claro, gañar o Athletic Club e o Madrid, pois se facemos un directo un día como hoxe ou o día do Madrid, pois sería lóxicamente ben distinto ao partido de Copa ou ao partido contra o Boloña ou ao partido contra o Ludogorets especialmente. Bueno, entendo que a xente tamén é moi quente. Hoxe nós tamén debemos estar quentes, véase o caso do propio Alex. No, pero aí está tamén o caso do Ludogorets, que xogas tamén un pouco aí ao espacio e a tal, e saleche un churro como un demonio, entón digo, precisamente ese era o partido que non tiñas que xogar ao espacio, para min. Sendo o Ludogorets o equipo que si o podías dominar con posesión e iso. Por eso me refiro que obviamente contra X equipos é clarísimo xogar a contra, por exemplo, contra o Madrid, contra o Barça, contra tal, e certos equipos que sí que para min é unha obviedade, que sí que tes que xogar así, e que creo que Claudio fai ben, pero creo que sí que hai moitos partidos ou moitos outros partidos que si tivésemos máis o control do partido a nivel defender con pelota e cousas esas, o Celta houvese sacado máis resultados. Non quero dicir, nunca veu a decantarme sempre por xogar do mesmo modo, porque me parecería absurdo. De feito, o Celta últimamente estivo xogando de 4, de línea de 4 atrás, de línea de 5, para emparellarse ou para moitas cousas. Eu algo que defendo xa non de agora, senón desde os tempos de... Porque aquí non foi Claudio o primeiro que empezou a cambiar o sistema táctico mentre se xogaba. Aquí, do primeiro que empezamos a ver aquí foi o señor Carballal, cando chegou, que Carballal era amigo tamén de poñer unha liña de 5, pero despois facer moitas variantes ou que un lateral se incorporase como medio centro, cousas así. Entón, eu son partidario do fútbol moderno, obviamente, nese aspecto, e que creo que, obviamente, pues que sí, que hai moitas maneiras de xogar. Claro, o tema é o que me fastidia, por eso digo ás veces que contra equipos como, eu que sei, o Ludogorets ou algún Alavés ou algún equipo así, creo que o Celta debe ser un pouco máis dominante e un pouco máis atrevido nese aspecto. Sí, a ver, co tema do Ludogorets, para min foi unha cagada terrible porque tiñamos que amarrar aí a clasificación como sesa, pero eu creo que foi máis erro dos xogadores, a ver, erro entre comillas, dos xogadores que sacan. É dicir, había moita xente sin experiencia. Temos máis calidade que o Ludogorets en calquer liña, incluso rapaces, pero para xogar en Bulgaria nun partido de Europa League e tal, hai que ter algo máis que calidade. E creo que, de feito, a min que son un amante da canteira, eu non son para nada sospeitoso da canteira, pero justamente nese partido os xogadores da canteira que saíron a ese partido, o sea, pero fatal. Sí que hai que dominar ao Ludogorets, pero creo que foi máis eso, erro entre comillas da alineación. E por que digo entre comillas? Porque, a ver, se ti tes que dividir o equipo, hai un partido importante na Liga e non queres deixar a Liga de lado pola Europa League, a que equipo crees que vas gañar máis fácil con xogadores a priori con menos nivel? Que vas a sacar os titulares con Ludogorets logo en Liga? Con que saes? Entón, primeiro de comer é a Liga. A Europa League, eu escoitei a moita xente despois do partido do Stuttgart que o Celta vai tirarla e non, o sea, hai moita ilusión coa Europa League, moita ilusión, pero a Liga non la podes descuidar porque te metes abaixo e sabemos como vai isto. O equipo que se mete abaixo, por moita calidade que teña, non sae en toda a Liga. O sea, pasoulle incluso ao Villarreal con nos fai 4 anos, que si está en decembro ou en xaneiro, non saes de aí. O sea, igual non baixas, pero non saes. Entón, eu entendo que Claudio, pois a xente máis con máis tablas, con máis rendimento está a dar, pois nun partido contra o Ludogorets escolla metelos porque é inviable que Borja xogue 3 partidos en 7 días de titular. E Iago que 3 partidos en 7 días de titular e demais. Entón, en algún partido o tes que deixar no banquillo.
E se ven no Bolonia, pois eu entendo que ao Bolonia ou gañas cos mellores ou non gañas. Pero se tes ao Ludogorets, pois igual dis, pois aquí igual gano con xente con menos minutos, por así decirlo. Home, eu iso non discuto nada, pero entonces se sales con unhas ferramentas, é o que dices ti, en plan, estás me dando un pouco a razón tamén no aspecto de que sales con unhas ferramentas que co mellor tes que facer outro fútbol e non xogar ao que xogache. Por eso digo que no partido contra o Ludogorets douche a razón. No outro, pois a medias, porque sí, o Alavés non quere o balón, o Xetafe de turno non quere o balón, o Mallorca de turno non quere o balón, pero estamos fartos, o que dixen no último podcast, estamos hartos de ir a Balaídos e ver o equipo contrario colgado da área e o Celta facendo o abanico de Lavalao e logo nun córner 0-1 para casa. Entón, eses partidos son os que digo eu que se nos dan moi mal. Por qué? Porque o Celta ten moitas dificultades para atacar bloques baixos e non só desta temporada, pero esta temporada era sangrante a cousa. Pero non me para min, decir pues sinceramente digo que veíamos máis fácil ganar a un Betis, a un Villarreal que ao Xetafe de turno e ao Español de turno, eses equipos rocosos que se pechan atrás. A ti eu estábamos de acordo ano pasado, eu recordo, non sei que podcast, pero cando viña o Villarreal que eu dixen, a ver, pois eu ao Villarreal veo moitas opcións de ganar. Por qué? Polo seu estilo de xogo, que te dan espazos, te deixan xogar, e ti estabas de acordo conmigo. Sí, eso claro que sigo estando de acordo, vamos, o que pasa é que o que quero decir que, bueno, sales, pero me refiro, cando sales con Damián e algún outro lado, ou sales certos xogadores que dice Angelito Arcos, non sei quen, tú podes salir con xente de tal, pero se ten bon pé, pois eu creo que des dominar. E para min hai partidos nos que creo que en vez de ao mellor sacar un equipo moi compensado tal, igual ás veces hasta tes que arriscar e digo, pois igual meto todo xente de bo pé, ainda que seña cero contundente, e teño o balón todo o puto tempo no pé. Para min onde se equivoca ás veces é onde ter igual versatilidade en certas posicións que ao mellor non as necesita. E ao mellor o que necesita é, pois, é o que digo eu, igual, se che van deixar todo o balón todo o puto tempo, o Getafe ou así, non vai ir a, porque quer decir, se encerran atrás, ni siquiera van ir a segundas xogadas como eran outros equipos, quer decir, como pode ser o Español ou como pode ser outro, que sempre están aí, pois encerranse atrás e sempre segundas xogadas, sempre non sei que. Se hai un equipo que che dixe tanto balón, pois ao mellor, pois colles ti e sacas dos mediocentros porque este ano ainda, por exemplo, non vin Damián Sotelo e podríamoslo ver nun partido así e nunca o vimos. Entón, por eso é un pouco a miña crítica así, bueno, quero dicir, claro, é unha opinión de merda como as miñas que sempre, pero é unha opinión. Entón, por eso me digo que ás veces eu sí que creo que o plantexamento pues, debe de ser de outra maneira, pero bueno, estamos divagando dunha maneira que se me vea. Doña pena o de Damián. Sí, o de Damián, eu escoitei hasta que igual en inverno iba a Erasmus. Disgusto en Sané. Bueno, non lle ven mal se unha cesión e se xoga no outro lado. Visto, desgraciadamente. Bueno, eu son de Damián a muerto, o sea, deixaremos o bigote solo por el todo o que faiga falta. Non creo hasta que volve xogue. Non creo que igual o Celta este moi sobrado de centrocampistas por lo que estamos vendo, pero podemos empezar por aí, Mario, por volver un pouco a máis rigurosa actualidade ao partido de hoxe. Miguel Román Ilai Moriba, sí. Hugo Sotelo. Falábase de que Hugo Sotelo levaba 3 ou 4 ou 5 partidos que si desconvocado, que si minutos de basura, que o Celta estaba necesitando algo de fútbol e por que non xogaba Hugo Sotelo, había probaturas de todos os tipos e non xogaba Hugo Sotelo ningún minuto. Bueno, pois ose titular, creo que un partido bastante correcto, pero en xeral quero me deter na dupla Miguel Román Hugo Sotelo, porque penso que si volvemos ca cantinela de Fran Beltrán e Lais ou bueno, pues o partido lógicamente hubiera sido diferente. Eu falei de Miguel Román como xogador revelación nos pronósticos que fixemos a principio de tempada. De momento, non sei, non creo que sea así, porque hai un porteiro que igual non dábamos un duro por él, e hai un defensa que hoxe creo que volve a facer un partido bastante correcto, como é Manu Fernández, que igual lle poden adiantar,
Pero gústame Manu Fernández tamén. Gústame Miguel Román. E gústame esta dupla, especialmente, Mario. Non sei si consideras que po partido que era, que ao final o Athletic Club, bueno, pois cos futbolistas que ten, con Jaureguizar, co propio de Galarreta, con Sánchez Berenguer, con todo o que ten por aí arriba, exíxete, lóxicamente, non un equipo cómodo para un centrocampista, pero creo que bastante ben cuberta a papeleta, e tamén quitando pois algún debate como que falábamos do propio Hugo Sotelo. Vamos a centrarnos primeiro nese centro do campo. Como viches tú? No, o centro de campo vino, o sea, en plan, vino ben, vino inteligente. Simplemente creo que, obviamente, Ilais Moriba non pode xogar absolutamente todo. Entonces, como o perfil máis parecido de box to box que pode ver neste equipo a Ilais Moriba é, obviamente, Miguel Román. Entonces, eu creo que Claudio se quedou con Miguel Román precisamente no primeiro equipo, unha porque ten condicións e dous, pois precisamente eso, porque é o centrocampista con máis chegada, que che pode roubar atrás, que che pode chegar arriba, que é físico, que abarca moito campo. Igual non é, claro, non ten ese movimento de balón que poden ter Damián ou Sotelo por aí, pero sí que ten outras condicións, e, bueno, quer dicir, non está curto tampouco, quer dicir, é un rapaz moi completo e que cada vez que o vexo, pois gústame máis, porque tamén se lleven máis tablas en primeira, entende mellor o xogo, entende mellor os tempos, porque creo que adaptarse a esas velocidades en primeira división é o máis complicado, e, bueno, Miguel Rodán, a verdade é que está demostrando moitísimo. Pois basicamente, creo que tamén non temos en conta moitas cousas. Primeiro, que, por exemplo, co tema Sotelo, que hai tantas, sempre falamos, parece que non sei que, ou non lle debe gustar a Claudio, non temos moitas cousas en contra, que, como primeiro, o plantexamento do partido non é o mesmo xogar contra un equipo con un medio centro que con outro, non é o mesmo Fran Beltrán que Damián, que non teñe nada que ver, ou Ilais que Sotelo, o sea, que non son xogadores moi diferentes. E despois tamén temos que ter en conta de que as formas físicas fluctúan. Hai altibaixos, fluctúan, depende de se tes unha pequena molestia, depende de moitas cousas e tal, e sobre todo nun medio campo como os de Claudio, hai que correr moito, hai que correr moitísimo. Entonces eu creo que tamén aí, según o estado de forma de cada un, Claudio tamén lle dará, dependendo de, obviamente, dos perfiles que teñan eso, pero influirán varias cousas e tomarán as decisións ao final. Non creo que seña algo, de feito, creo que menos está xogando de Fran Beltrán, pero o resto, bueno, obviamente Damián, que foi o que menos xogou de todos e tal, pero quero dicir, ben se pode ver que Miguel Román, Ilais e Sotelo pues levan un montonazo de minutos, e despois vai un pouco por detrás Beltrán, pero que se está rotando moito e que sempre salen, pues bueno, moitos xogadores diferentes e que teñen que facer moitos kilómetros, o sea, hai que ter conta en esas cousas, e non creo que sinceramente que Sotelo sea un tío que deba de ter un... Bueno, que descoñecemos iso, pero non creo que teña demasiados problemas, porque é un tío con moitísima calidade, que este ano para min pegou un paso adiante en canto a físico, en canto a defensa, en canto a cousas que se lle exixía máis, e que eu cada ano o vexo un pouco mellor. Señor Alexander, tiene usted a la palabra. A ver, a min sabedes que eu son moi pro Sotelo, pero no que se fala alguna razón hai. É dicir, opa, a ver. Pasa é máis tema de aquí que das pernas, o sea, que do físico. Pero a ver, Sotelo con Claudio ten unha relación, como digo eu, tóxica, non tóxica, pero de amor-odio. O sea, se aman, pero hai momentos que é mellor que estén na outra punta do estadio cada un. Anda. Todos temos a calidade que ten Sotelo. Eu sempre dicen que o canteirán co teito máis alto do equipo, pero ten que ser moito máis regular. E creo que con Sotelo pasa o que pasaba con Iago Aspas. Iago Aspas madurou aos 25 anos. Cada un ten seu carácter, non son iguais, pero eu creo que no tema de madurar, ten que madurar e traballar moito a cabeza Hugo Sotelo para coller esa regularidade que pode ter, porque para min é un mediocentro de equipo Champions. O sea, estando ao seu 100%, é mediocentro de equipo Champions.
O sea, demostrouse nas primeiras xornadas, o sea, veías a Hugo Sotelo e parecía que estabas vendo a Xavi Hernández casi. Efectivamente. Pero ese nivel hai que mantelo, é dicir, non sirve con facer iso en agosto, en setembro, e logo estar en outubro, en novembro desaparecido ao total. Fai falta madurez, porque eu recordo que pasaba o mesmo con Iago Aspas, porque con Iago Aspas os máis vellos do lugar acordarémonos que ata a tempada dos penaltis en Granada, Iago Aspas no Celta en segunda división, había partidos que querías apagar a tele por él, o sea, daba auténtica por así decirlo, o sea, non foi todo bonito dende os 2 goles do Alavés. Eu recordo un Iago Aspas en Xerez que mamma mía, por exemplo, teño ese partido na mente a fuego. Entón, Iago Aspas tamén era así, sabías o bo que era, tiña unas condicións brutais, facía partidos que decías, este xogador como está en segunda, e logo tivo 2 anos que non nos podías ni ver durante as malas rachas, pero bueno, agardemos que se arregle o do Hugo Sotelo, pero non descarto Seguro. que haya sorpresa tamén con Hugo Sotelo. Veremos. Oye, antes de nada, quero comentar o que di por aquí a Pauseco, que chegou e dixo: boas noites, acabo de entrar. Como está o Grinch por non xogar tan para adiante? O Grinch é o señor Mario Seijas, por suposto. Segundo mensaje de Pauseco. Cholín, pero paso de contestar. Despois de 5 minutos escoitando, vexo que o Grinch non está moi ledo. Non vou entrar a outra porque me dixo antes sales acojonado. Pero espera, que a cousa mellora, Vamos a andar a paus Isto é por a xente, coa xente que escoita o directo e non participa ou que se perde no chat. Continúa o chat e di Glaswen, que non sabemos identificar o seu género, se é masculino ou femenino. Seijas, algún bo sitio para ver o Celta na Coruña? E Mario Seijas, que non lle gusta o fútbol directo. Importante isto. Mira se ataca directo ou non ataca directo. Mario Seijas, que di Sport Café ou a miña casa. É un guiño. Eu só podo aplaudir porque de verdade. No, joder, digo, é que somos dos sitios onde o vexo, quero dicir, eu acollo na miña. Señor, que enseña, que máis me dá a mí. Claro. O celtismo, pues, en vez de verlo solo, sempre podes ver con alguén acompañado. O que pasa é que tú, sabes, pensa el ladrón que todos son de su condición, sabes? menos mal que te ten a pariente aí ben amarrado, porque tú, menudo peligro debe ser tú por aí. Gustoume. Hablando de eu estou un pouco acollonado con esta noite, Atención, por que? Logo. Sabedes onde están os xogadores do Celta? Na miña casa. Non. Están de cenita. Ui. E o mércores vamos a Belmonte. Ui. Non sabíades eso, non? Pero cena é algo pues máis? Ahora mesmo están de cenita. ¿Dónde están cenando ahora mismo? ¿Dónde? Non sei, non preguntei, pero están de hoxe tiñan cena. Eu non sabía eso, non. Que ainda vais a hoxe por aí de juerga por Vigo. Que celebren, joder. A ver se pagaban algo. Entendo entre comillas, porque ahora van ao Belmonte e logo Oviedo, e igual hai xente que de Oviedo vais, o sea, Mingueza igual a Barcelona, e Lais a donde, o sea, de aí vanse non vai a ver, pero a ver, a min estar ceando cando o mércores vamos ao Belmonte, que esa é en segunda división, e hai que estar frescos, pues, bueno, pero será unha cena tranquila. É un equipo serio. É un equipo serio, Alba. Navidades, o 3 de xaneiro xogamos contra Valencia. A FAS, se é cena de Navidade, ademais o 3 de xaneiro é o meu cumple, podíanme invitar con eles. Igual vai por aí a cousa, claro. O partido do Valencia, pero bueno. Bueno, en fin. Acollóname moito porque non sei, estar de cea 2 días antes do porque mañá xa é lunes e o luns van todavía a estar de festa. Digo eu, ás 12 da noite e o mércores hai que tirar para Albacete. Pero iría a un restaurante vegano que peche a cociña ás 11, marchar prontiño para casa, descansar. Tranquilo, gañar un Athletic Club. Poden ser todos Pablo Durán. Pablo Durán sae de festa coa botella de auga, pero creo que non son todos Pablo Durán.
sabes? En fin. Bueno, que disfruten, home, que disfruten con cabeza. Disfruten con cabeza que despois veñen os disgustos. Seguimos Eu quero disfrutar o... seguimos Oye, cuidado Albacete, que é mítico equipo que te confías e vas po tacho e quedas con cara de parvo. E ainda despois vendemos a moto de, bueno, así só temos dúas competicións e nos centramos e historias. Non vai moi ben o Albacete. Está a 2 puntos do descenso a primeira ref. Pero... O sei, va 1-0 e o Málaga na segunda metade remontou 1-3. O sea, que xa estás pendiente aos rivales da Copa, incluso do Celta. Hombre, non. Non, claro, se estabas O pendente... partido do Bolonia Estabas fin de semana, pendente, bueno, estabas pendente a ver quen clasificaba a Conference League da Liga Polaca aínda antes de clasificarnos nós, como non está. Xogamos entre 3 días contra estos, cara. Sí, señor, sí, señor. Mira, falando diso, igual despois de probar o Stuttgart o Bolonia e de ver o cómodo que está o Rayo Vallecano aí facendo viaxes random, igual preferíamos, mira, eu teño aquí no Discord cando falo o Ricardo Verde, e o Verde non é Malcón, Bueno, cando ven o Bolonia e vas a... Eu estaba nese barco, eu non. Eu estaba tamén nese barco, Déixate de rollos. Que ben xogamos contra o PAOK. Que ben xogamos. E que ben xogamos no campo do Dinamo de Zagreb. Joder, dá gusto, macho. En fin, bueno, cousas veredes. Amigos, que ademais do tema do centro do campo, non sei se da aliñación queredes resaltar algo. Eu creo que Williot non me fío de Williot. Eu non me quero fiar de Williot, non me quero volver a confiar, non quero pensar en que este rapaz ten que ser titular indiscutible no Celta, en que vai ser un xogador que vámoslo vender cando teña 24 anos ou 25 por 40 millóns. Non quero, pero estou empezando outra vez a caer nesa. Ten algo Williot que me desespera e que me dá ganas de chorar de alegría. Non sei en que punto estades vos co tema Williot, creo que está a un goliño de igualar o seu máximo registro anotador co Celta. Recordemos que se perdeu bastantes partidos, pero tema Bernabéu e tema Athletic Club, home, ben Sergio Carreira de recibir o premio mellor xogador de novembro, vai ser difícil xa que alguén lle quite a Williot o do mes de decembro. Como estades vos con Williot? Xa vos queredes este Williot? Despois podemos falar de John Seladerawi, que é outro xogador que volve a estar en crecemento, que igual está negado en certos aspectos que xusto neste partido se lle dan, ou polo menos de segundas, non na primeira vez. Bueno, en xeral, que vos credes a este Williot ou é un gran estado de forma de un mes, 2 meses puntuales e despois vai ser difícil reter este rendemento do sueco? A ver, eu de Williot digo o mismo que levo dicindo non sei canto tempo, que en plan sigue sendo un rapaz moi novo, igual que moitos outros rapaces novos que temos no primeiro plantel, o sea, que o tema é que ata que teñan uns cuantos anos máis, pois tampouco vas a ver a regularidade que buscamos en certos xogadores, que non pode tela, é moi difícil ter unha regularidade tan alta cando eres novo. Entonces, pues bueno, Williot ahora está pillando máis momentos, pero seguramente vai ter máis rachas malas e seguramente cosas, o que hai que ter paciencia e deixar que se siga primeiro formando e segundo rendindo o nivel que rinde, porque todos os anos cada vez estamos dando goles moi importantes, o sea, porque os goles de Williot eu quero recordar tanto ano pasado como outros e como este, que están sendo goles que están dando puntos, que non son goles random que se marcan por aí e punto. Entonces bastante ben o está facendo, ademais pareceme moi de admirar, porque ele empezou prácticamente xogando nada e menos co Chacho, que o Chacho non, es decir, non que decía que non daba para primeira división. Claro, o caso de Jones, que si co primeiro equipo, que se llevan dando máis dinero, entonces Jones parece que xa pues, se está cuidando máis ese aspecto. Bueno, pues nada, eu non é que non me acabe de creer a Williot. A Williot, claro que o creo, porque quer decir, ten talento e ten algo que é innato, que é ese instinto goleador, non? Pero tamén, como calquera pode ver, pues, a súa toma de decisións moitas veces deixa moito que...
Entón, quer dicir, pero é normal nun rapaz desa edad, e é normal que todavía pues, teña verde en certos aspectos, pero bueno, vexo un Willy cada vez mellor e que bueno, que pouquiño a pouco que hai que deixar que se formen, quer dicir, non só ele, estamos falando tamén, pues, incluso de, a pesar ter 24 anos xa ou 25 que ten, por exemplo, Manu Ferrari, que está na primeira división, Javi Rueda, Miguel Román creo que ten 23 tamén, Javi Rueda, etc. Quer decir, simplemente están empezando, entonces pues hai que ter paciencia e que vexo que cada vez isto vai ser máis positivo porque cada vez van a adquirir máis partidos, máis experiencia, vamos, sinceramente, eu creo que isto en 2-3 anos vendo que se fiche o necesario e tendo que se ten na canteira, eu penso que vamos a ter moitas alegrías, ou polo menos estou nese aspecto así dun modo moi positivo. A Pauseco di que está empalmado con Williot. Non sei como está o señor Alexander respecto ao sueco. Si se pode falar nestes términos tamén. A ver, para mí Williot é o de sempre, o dos últimos 2 anos. Para mí é un auténtico xenio, pero ten que coller regularidade. Non está de máis decir que un ano menor que a xeración de Sotelo, Hugo Álvarez, Damián, o sea, Williot é do 2004. O sea, ten 21 anos e aínda pode ser convocado pola sub-21. Pero a min Williot, es que a min na primeira metade falla, pero es que incluso nesa que falla, o sea, iso é de xenio, o sea, estar diante do porteiro e saber que ven o defensa e facer un recorte e deixarlo no chan, logo ven outro e a quita de, pero es que esas cousas, o sea, eu sinceramente, o sea, para min Williot non é unha estrela mundial ni nada diso, pero para min, o sea, diante da portería, o sea, veo cosas en Williot que só vin con Romario, con Ronaldo Nazario e con Messi. Porque o sea, cando está diante do porteiro, o sea, ter a sangre fría que ten, o sea, nin goleadores de talla mundial, iso non o veo en Haaland, en Mbappé, esa xente non, esa xente a pon a un lado, pero a mente fría que ten Williot, es que a mí eso flípame. Eu vexo Vélez incluso na que falla, o sea, na primeira mitade, esa que, o sea, falla un man a man co porteiro, pero facer ese recorte a min levántame do asento. O sea, porque para min é dominar todos os registros que tes que dominar na definición. O sea, para min é brutal. Eu fui un dianteiro e marquei moitos goles e sei que o difícil que é cando estás aí cunha oportunidade de gol ter a cabeza fría. Porque o primeiro que faz é pon a un palo e xa está. O sea, queres executar rápido. A Williot paraselle o tempo. O sea que pasamos por Williot, pasamos por Haaland e pasamos por Alex como dianteiro. Sí, señor. Isto é a radiografía de punta a punta do fútbol mundial. De menos a máis. De menos a máis. Exactamente. Williot, Haaland. Efectivamente. Oye, que eu dicía, como me pode facer tan feliz ver un pingüino cun libro na cabeza? Vemos, oye, igual non iba mal desencaminado Mario Seijas o tema de que levamos un mes sin facer directo e igual o bo de Antón xa cambiou de casa. Non sei se é o caso. Boa noite, señor Antón. Boas noites, Pablo, Mario, Alex, bueno, toda a audiencia do señor Pavlov. Un placer volver verte polas ondas, Pablo, que levaba xa un tempo por razóns nas que non imos entrar, pero que son comprensibles. Bueno, moi contento de vervos por aquí. Ademais, nun día no que o Celta pois fai un partido de moito oficio e leva 3 puntos pois moi importantes para estar aí nunha zona tranquila, que é o que nos gusta ver do Celta na Liga e non estar aí abaixo, como dicía antes Alex, que é certo que cando un equipo cae ás posicións máis baixas da táboa na Liga, pois por moita calidade que teña, ás veces as cousas son difíciles, non? Pero hoxe foi un partido no que temos que estar contentos, sobre todo co resultado, con algunhas cousas que xa comentastes que son moi positivas. Entre elas, Williot Svedberg, que para min é un xogador
pois non sei, moi irregular como teñen que ser todos os goleadores, porque os goleadores dependen de moitas cousas para marcar ou non marcar, que non é simplemente algo que dependa deles mesmos, non? Entón, todos os grandes goleadores do fútbol teñen sido, en xeral, xogadores con unha certa irregularidade, non? Isto pasa con Billiot, bueno, cando está enchufado e marca goles dabondo, pero despois está tamén esa magnífica definición de El Abdelawi, que para min foi do mellor deste partido. Sí, señor. Non digo Jones El Abdelawi do mellor do partido, ou pode ser, pero esa definición en particular para min foi dos momentos máis sobranceiros desta victoria que eu non... Non se oye. Perdón, Antón, por cortarte, pero xusto chegou un golazo directo de Twitch e pensei que iba a sonar a mensaxe e iba a solapar. Entonces, claro. Bueno, antes de nada, oye, señor Quintáns, que se ha suscrito aquí en Twitch, aínda que a Alex non lle parezca un bo lugar de deixar os cuartos, a mí pareceme un sitio fantástico. Quintáns sigue así. É que isto non o bicho, Antón. Bueno. Estás a la sabes que son un jugón, logo no te queixes. Un pasacarreira de Jones El Abdelawi, Cuidado que pode salir de aí. Buena gente, gran victoria del equipo. Lástima que en Europa nos pintaran la cara. Por cierto, aquí seguimos apoyando al canal para que Pablo pueda tomarse cubata en Balaídos a mi costa. Ay. Lástima que no nos pudiésemos ver en el día del Atlético. El día del Atlético. Ay, me suena que Quintáns me había dicho algo y yo llegué tarde, como siempre. No sé, creo que era ese día. Bueno, Quintáns, fenómeno. Mi buen querido Quintáns, 25 meses lleva suscrito en Twitch. Nah, el top 1 por excelencia de Twitch. Antón, perdímonos, o sea, non sei onde. Vexo te abrigado. Escoita, ao final estás na casa nova. Vai frío, estamos baixo cero por aquí. Pero a pregunta é, aí tes piscina ou non tes piscina? No, aquí non teño piscina nin falta que fai, porque... Solo é na casa da sogra. Na casa da sogra, sí, pero bueno, non está moi lonxe a casa da sogra. Podería ir á piscina, que agora está pechada, lóxicamente, porque, como digo, hai días que estamos baixo cero. Estamos xa en decembro e aquí en decembro vai bo frío en Tennessee. No verán moita calor, pero no inverno, pode chegar a nevar. Non chegou a nevar aínda, pero estamos baixo cero. E non faz como Marcos Llorente? Como Marcos Llorente? Que fai Marcos Llorente? Pois co frío saen pelotas por aí a pasear. Home, non podo facer iso os pobres veciños por aquí, eu en pelotas por aí sería un desastre. No. Diso nada, Marcos Llorente moi ben, pero eu non faría iso nunca, non. Pero non por min, máis que nada polos que teñan que ver ese espectáculo. Aquí cada un de ver. El imagino que terá todas privadas. En fin, que... Supoño que sí. Mira, unha cousa, porque me parece moi interesante, xa volvemos un pouco ao tema do fútbol e todo iso. Día Pauseco, pensades que Williot podería rachala de falso dianteiro? E que eu levo moito tempo pensando e dicindo que para min, que podría ser un dianteiro, e xogando de falso dianteiro, eu penso que sí, que podría ser un xogador que de falso dianteiro, coa definición que ten, cos desmarques que ten, con esos recortes, con ese... Penso que incluso mellor que en banda, porque moitas veces no sistema de Claudio en banda recibe balóns nos que igual non lle favorecen demasiado, dependendo. Claro. Creo que podría ser un bon dianteiro, quer dicir, pero neste sistema de Claudio. Non igual, quer dicir, igual si xoga nun 4-4-2 con outro dianteiro ao lado que seña máis referencia tamén, pero quer dicir, si é o típico dianteiro ou a típica alineación de 4-3-3 ao mellor que necesitas un dianteiro, pois que se mova con mobilidade e tal e iso, pois igual non sei. Depende, pero bueno, aquí no de Claudio sí, con outros sistemas eu penso que sí, que Will podría funcionar moi ben. E podería Mario ser hoxe un bo día para eso? Co Bilbao? Con Ferran a unha banda e Iago a outra, en vez do que vimos claro,
Creo que igual, dependendo dos compañeros que lle pon, home, con Yago ao lado pode Claro. calquera. Claro. Con Ferran igual xa non vexo que seña un bon complemento para Willy. Igual buscaría outro compañeiro en vez de Ferran, pero sí que podría hoxe en este partido como dianteiro, sí. Pero igual metería na esquerda pois outro tipo de xogador. Por exemplo? Pois non sei. Eu igual me atrevería máis con Brian ou con Angelito Arcos por poñer un exemplo. Pues nada. Alex, que creo que- que iba a é que o decir algo. Incluso Pablo Durán. Como? Incluso Pablo Durán, digo. Bueno, creo que Alex cada vez que fala escoito yo a mitad. A ver ahora. Que digo que Pablo creo que agardaba outro nome pola cara que pusiste. Pero a ver, eu estou por chamar a Líker Jiménez porque a min o que está a pasar neste podcast pareceme, non sei. Ajá. O sea, o ano pasado eu intentaba forzar, en serio, estar en desacordo con Mario en algo. Porque sempre un e outro suscribíamos o que dixo outro e simplemente poñíamos unha guinda, pero cando falaba Mario eu non tiña moito do que falar e ao revés tamén. Este ano non damos unha, eu creo. O sea, o deste ano eu intento de Discutimos verdade, moito, non? teño algo en contra del, eu intento estar de acordo con él, pero non podo. Para min Biliot non estaría ben de falso dianteiro. Por qué? Porque o falso dianteiro, justamente neste esquema de Claudio, é máis o que ven a recibir e xoga de costas, como fixo, o sea, é como o lanzador do equipo para deixar espazos aos outros dos. Eu non vexo a Biliot xogar ben de costas e si vexo moi ben a Williot para aproveitar os espazos que deja Borja Iglesias, que deixa Iago Aspas no día de hoxe vindo a recibir. Eu por iso a Biliot que vai moi ben ao espacio e ten moita intelixencia para os desmarques, sería o último que poría eu de dianteiro, dese falso dianteiro, porque o Celta eu creo que xoga todos os partidos con falso dianteiro, aínda que xogue Borja Iglesias, que é un dianteiro referencia, é un falso dianteiro porque a hora de atacar sempre o que máis retrasado está, o sea, sempre é o que deixa os espazos para que vayan os demás. Entón, no de Biliot eu non podo estar de acordo e para min Biliot non, neste sistema non, se é outro equipo, non sei, depende o estilo de xogo que teñas, está claro que calidade ten. Para min Biliot pode xogar tanto en banda como de enganche, media punta, dianteiro, porque é un xogador moi completo. Pero neste sistema de Claudio precisamente non, porque iso implicaría xogar de costas, iso implicaría moito traballo, iso implicaría pegarte cos defensas centrais contrarios, e iso implicaría estar menos frescos e deixarlos sen o que el aproveita moito, que é cando hai espazos e rompen ruptura cos desmarques. Para min, Biliot precisa dun xogador que abra espacios e dun xogador que sexa quen de ver os desmarques que el tira. Iso para min está claro, porque non podes pedir a Biliot que faga ela xogada e remate. O que precisa é de ter espazos que non están aí simplemente porque sí, senón porque alguén os abre, e despois ten tamén que ter xogadores que saiban meter pases como no partido de hoxe. Houve un par de pases que sí lle meteron entre liñas, e despois el a facer o seu traballo, non? A min pareceme que esa é a cuestión, como por iso dicía antes, que é un xogador irregular dende o punto de vista de golear, porque os goleadores son así. Os goleadores non marcan en todos os partidos, teñen as súas rachas e dependen de moitas outras cousas que non son simplemente eles e a súa calidade, non? Bueno, a ver, que eso é moi relativo todo. O sea, que a min pareceme, porque en plan, digo, si tú cando lle das un balón a, que decir, depende de onde o reciba, por exemplo, o señor Brian Zaragoza, non? Se recibe ali pegado a banda para encarar, bueno, pegado a banda non é o mismo xa que no pico da área, se non recibe tal iso, pero normalmente aí xa ten que ter un defensor pendiente porque vai encarar e moitas veces se pode ir de dous. Se tú xogas con tío así, seguramente como vai a forzar que teña que ir unha axuda despois de haber regateado o seu compañeiro, esos espacios Williot sabe atacar moi ben, é un tío moi intelixente atacando espacios. Entón, quero dicir,
que depende do compañeiro que lle poñas. Eu creo que Williot sí que podría. No sistema de Giral podría perfectamente, porque ademais se xoga con un dianteiro, pode ser falso dianteiro, pero tú podes facer que os outros dous mediapuntas poidan, pois, ou un caer a banda a pegarse máis, outro caer máis hacia dentro, e que Williot precisamente vaya hacia fora, non hacia dentro. É que eso depende, o sea, maneiras de atacar os espacios hai moitas. Que pasa? Pois que, bueno, non é como, quer dicir, para min o fútbol o tema é que está cambiando moito e que xa non é ese tipo de esquema de 4-2-3-1 con media punta clásica, cada un se move nun específico sitio e todo iso, entón cambia tanto que obviamente terías que axustar moitas cousas. Poder pode, que igual non é o máis ideal, pero non vexo tan longe a Williot, por exemplo, dun perfil como a mellor Ferran Joglar. E máis, creo que Williot se desmarca moito mellor que Ferran. Ferran o que ten é un don para certas outras cousas, pero vas con moito traballo, un tío moi insistente, pero... É máis físico, bueno, Joglar. Exacto, sí, exacto. Entón, pues bueno, entendo o que decides, pero bueno, eu creo que sí podría, dependendo do partido, das cousas que queiras e de todo. Obviamente, tamén falaba aquí Glaswen de que o Celta, o sistema de Giral, inteiro, con oficio, que se pega os centrais e que baixe balóns. Claro, quer decir, obviamente é algo que fai moi ben e que se vas a buscar espacios que nos favorece moito, quer decir, contra un Madrid, contra a xente que nos che deixa moito espacio podestal, bueno, e contra non, incluso contra os que se cerran, porque decir, claro que Borja é un tío que aporta moitísimo, non te jode, porque Borja sabe facer 40.000 cousas. O outro día estaba vendo o partido e estaba vendo a Borja facendo desplazamientos de un lado a outro dunha banda a outra, que dices tú, cantos dianteiros che fan ese tipo de desplazamientos? Vouno decir, Mario, vouno decir, Borja Iglesias é un dianteiro titular para xogar un mundial. Oxe. Totalmente. Sen dúbida, está clarísimo. Pero vamos. Pero o que me refiro é que, joder, claro, pero é que Borja sabe facer moitas cousas, pero si fose un tipo dianteiro bolle, non creo que fose tan ideal para o sistema de Giraldez. Ainda que subera xogar algo de costas, non creo que resultase tanto. Quer dicir, o que pasa é que temos a sorte de contar con un Borja ou temos a sorte de contar, por exemplo, con un Iago cando sale, que che fa moitas cousas, pero que cada xogador ten un perfil, bueno, entón quero dicir que é todo tan relativo, depende de tantas cousas, pero, bueno, en fin. O tema do dianteiro e de Williot de meter imaginación. Bueno, o primeiro, agardo que Borja non sexa o dianteiro titular do Mundial. E segundo, adir ao meu comentario que a Mario non teño o mesmo cariño que tiña o ano pasado. Teño máis, o sea, que non fago aposta iso de estar en desacordo. Teño máis porque, claro, o ano pasado pois o vía todas as semanas aquí, estábamos no mesmo grupo de WhatsApp e o roce fai o cariño, pero o non roce, porque xa non estamos no mesmo grupo de WhatsApp, fai que botes lle de menos. Entón, a Mario teñole moito máis cariño. Así que Mario este ano non encontro pero entón en algo con él. Cariño non estar de acordo. Damián sempre estaremos de acordo. Unha relación tóxica, incluso, pode ser. Claro. Pero entón Alex, como foi eso? Mario foise do famoso grupo de WhatsApp do que sempre falas nesta canle e no que eu nunca estuven, ou votaronte a ti por querer pegarte con... Grupos de WhatsApp do Celta teño 3, pero eu coincidín con Mario en un. Bueno, 4 cos cachopeiros. Coincidín con Mario en un, pero xa non está. Cachopeiros, acabas de descubrir o noso grupo, non podes... Cachopeiros. Vaya nome de grupo, Vaya desgracia. Cachopeiros. Que pena. Cachoperros. Cachoperros, eso sí que nos viña máis ao pé. En fin, deberíamos sortear unha entrada a Cachopeiros. Non é un grupo moi activo, verdad? Comentamos poucas cousas. Eu a veces comento cando... Xa falamos aquí, pois xa está. Oi, Antón... Oiche, mellor falar o que hai que falar, porque eu tamén noutros grupos, po que se fala e o que leo, digo, mellor estar calado. E despois veñen as actualizacións do teléfono e hai que eliminar cousas. Tens razón. Oye, igual Antón algún día baixe porque ten que actualizar para por eu que sei, alarma da casa. Pero Antón, que eu non me enterei ao final. Estás na casa nova ao final ou como? Estou na casa nova, pero bueno, xa a última vez que participei, as dúas últimas veces, hai unhas semanas xa está. Pasa que agora xa a casa está un pouco máis enteira, arranxada, coas cousas onde teñen que estar, pero ainda hai caixas por aí, iso non remata nunca. Pero sí, levamos ao menos un par de meses na
Antón, o que se ve aí unha cociña maravillosa, o sea, mesmo que tú que lle das a todo, quer Que decir, tú que tamén lle... a casa na que paso máis tempo eu tamén, porque a min Claro. gustaba moito. Ves, é o que iba a ir, o sea, tú que lle das a todo, sempre estás comentando que si libros, que si música, que si isto, que si tal, que lle das a todo. Estaba ben un día unha receta de cociña propia aí do que se che de guai, estaba ben, Estaba ben, Deberíamos facer un Ou polo postpartido menos eu que son home, con eu que Antón son home de bon cociñando. comer, eu agradecería moito, Terei que pensalo, pero creo que non é tan telexénico, non? O sea, para facer un vídeo é máis sinxelo falar que estar aí a facer unha receita, non? Podo facer unha receita pois cando estea de volta aí en Vigo e comemos xuntos, se vos parece. Cando vai ser Sabes que eso? o de comer non nos gusta nada, Cando vai ser eso, Será Antón? prova. No Nadal non hai opción polo pouco tempo libre que temos. Pero este próximo Nadal estarás por aquí presencialmente. Este Nadal non, O verán. pero o verán sí. O verán, quero decir, eso. Sí. Bueno. O verán a pues, intención é estar presencialmente, sí. E a pregunta, entón, ahora é, Habría que mirar de facer un programa presencial, ou que? Claro. Ou comer, que carallo, un programa. Bueno, ou comer mentre facemos o programa presencial. Exactamente. Ou un programa presencial de Antón cociñando e nós comendo, que tamén sería de interesante. Bueno, en fin, todo se falará. A pregunta é si paquelas Alex seguirá cas pintas de Jonas Radu ou xa non sei. É que eu de verdad levo toda a noite vendo a Radu cada vez que miro pa cámara de Alex, macho. É unha cousa impresionante. Hai os guantes. É un tío que causa sensación. Temos un porteiro que é o verdadeiro influencer. Quédalle ben, hai que decir, Sí. Parece máis chaval incluso. Parece que en vez de ter 3 fillos, que ele é o fillo. Máis canallita, se le ve. Máis canallita. Tamén sou fillo, Tamén é fillo, quen o diría, efectivamente. Tamén é fillo. Claro, que hai veces que... hay veces que nos olvidamos. Bueno, oye, Quintáns preguntaba por aquí que cuando se sabía si España iba a volver a levar 8 equipos a Champions. Creo que tarda hasta final de temporada, porque depende polo coeficiente UEFA, pero creo que vamos bastante mal. O sea, que vai ser complicado que o oitavo vaya a Europa este ano, entre outras cousas polas poucas vitorias do Celta, pero sobre todo por como se está dando o Athletic Club e a Villarreal na Champions, despois saber que fan Barça, Madrid, Atlético, tal e cual. Bueno, en fin, eso que se apañen, pero estamos cuartos, este ano, creo. Que tamén estou pendente diso, porque eu este ano ou apañamos Europa League, xogamos Champions, non quero outra vez Europa League. Estou xa pendente, eu non descanso, pero este ano temos que dividir os puntos entre 8. E o Villarreal e o Athletic están sin máis, o sea, como os cálculos así a grosso modo, o Rayo tiña que llegar das semifinais para arriba, Atlético, Barça e Madrid tamén, e o Celta chegar moi longe na Europa League. O sea, este ano está moi complicado porque somos 8 equipos en Europa, 2 deles están eliminados, o Celta ollo, o Madrid non va sobrado, o Atlético de Madrid non va sobrado. Vai estar jodido, este ano creo que vai estar jodido. E ademais, o ano pasado, por exemplo, creo que estábamos aí pelexando, porque van dúas ligas, teñen dúas ligas esta historia. Estamos aí pelexando que a italiana, se non recordo mal, e de repente caeron 3 italianos de golpe. Foi a Juventus con non sei que equipo, o Nápoles, bueno, non sei como fora a cousa, que foi un descalabro dos equipos italianos. Este ano parece que vai ser máis difícil. Eu prefiro que haya unha plaza menos e non ter que estar apoyando en cuartos de final e semifinal ao Madrid, ao Barcelona e a súa nai. Este ano eu sou do Villarreal, Ollo co o Villarreal está eliminado en Champions. O digo hoxe en decembro. Ollo co Villarreal nesta liga, porque ten profundidade de plantel para gañar a liga. Está por enriba do Atlético, está por enriba do Madrid e a 2 puntos do Barça. Ollo aí. Sería para min unha gran noticia que se leve a liga a outro equipo, aínda que este patrocinado por Mercadona. Pero o asco que teño a Barcelona e Atlético é Ostras, pero en Champions foi un descalabro, En Champions o Villarreal
Descalabro. Hasta co Copenhague na casa. O sea, increíble. Bueno, en fin. Cousas veredes, amigos, cousas veredes. Que hai que falar algo máis do partido, non? Estamos aquí divagando entre a casa de Antón, a cociña, non sei que. Temos pendentes 7 partidos. A min a min interésame especialmente creo que o plantexamento de Claudio é moi acertado, como non foi así noutras ocasións recentemente, pero o tema dos cambios é que encantoume. O sea, encantoume ver como está funcionando o equipo pola banda de Javi Rueda, non pola de Mingueza, e ollo que hoxe gustoume especialmente Óscar Mingueza, que creo que é algo que non é habitual en min últimamente. Meter a Jones para correr, os cambios de banda entre Willy, Taspas, Ferran Jutgla e demais, bueno, creo que foi un acerto detrás de outro de Claudio. Faltoume ver un pouquiño máis, ou eu esperaba ver un pouquiño máis de Borja Iglesias. Creo que non estuvo tampouco de todo moi acertado o pouco que entrou, pero hai que ter en conta seguramente os minutos que leve as costas este futbolista nos últimos meses. A partir de aí, bueno, pues que decir, Jones un gol, entra Sergio Carreira despois desa medio lesión, se pode chamar así, con varios puntos na cara de Javi Rueda, entra Ilaio Moriba, entra o propio Borja Iglesias do que falamos, e entra un Hugo Álvarez que eu, amigos, vexo brotes verdes. Eu empezaba a estar preocupado por Hugo Álvarez, creo que o tema da rodilla non lle fai ningún favor, pero gustoume o partido de Hugo. Non sei, Mario, que podemos comentar do plantexamento e sobre todo da lectura do partido de Claudio e desos cambios que eu creo que foron a chave realmente para que o Celta gañara o partido que estamos falando a esta hora da noite da primeira victoria do Celta en Baleidos en Liga. Bueno, o plantexamento para min estuvo ben. O de Claudio, como sempre, repetindo unha e outra vez, pois é o tema de que fai moitos mini partidos dentro dos partidos, hai como... El sabe que vai haber momentos onde señan dominados, momentos dos que pode atacar as espaldas, momentos dos que tal. O sea, hai moitas cousas e penso que sei o adecuado. Saímos moi serios, moi competitivos de tú a tú co Bilbao, que era o esperado, como foi contra o Bolonia, como foi contra estes equipos rollo. Que ainda que o Bolonia ao principio, o sea, en xeral en todo o partido nos dominou moito, quer dicir, cando sale intenta, pois iso, non? Igualar as forzas, a presión, o sea, igualar de tú a tú normalmente de home a home ou polo menos para facer superioridades pois cando ten balón ou para atacar ou cousas así. Entón, bueno, o tema de que despois vaise desarrollando o partido e el vai facendo e lendo. Entón, Claudio creo que a maior virtude que ten é que vai lendo ben o partido, caso que despois os xogadores o sepan interpretar. E para min hoxe si leu ben o partido, para min hoxe si fixo ben os cambios, para min incluso o Celta cando na segunda parte dominou máis e tivo máis o balón o Bilbao, estivo acertado con todo o que fixo Claudio para, pois eso, saber calmar o partido, que o Bilbao si tuvera o balón, pero tamén que arriscase máis e deixase bastantes espacios para poder contraatacar e poder as ocasións que chegaran que foran moi claras, porque se marcas un terceiro gol acabas o partido e tes dous goles de vantaxa. Non é algo que habitualmente me houvese gustado, porque me acordo outros anos do Celta que sempre que non íbamos ganando eso nos metíamos atrás ou cosas así e defendíamos horriblemente mal, pero era como un método de desesperación ou un método de vou facer o que poida hasta o final, cando ahora non é iso, simplemente é un plan de partido, non? É dicir, de cando vas. Entonces, pues bueno, nada que decir. Este partido en concreto, como contra, por exemplo, o Madrid, e contra outros equipos, si lle dou a razón de que a mellor pues, non nos interesa ter tanto balón, e que sí que é interesante pues, xogar en transicións moi rápidas. Bueno. E que precisamente eu penso que cando o Celta mellorou foi cando tomou posesión do balón, non? Porque na primeira metade houve moitas fases nas que non o tiña, tampouco sufriu moito, porque o Athletic non tivo o seu partido, realmente, non incomodou moito a portería de Radu. Claro, está ese penalti totalmente evitable, un tiro ao pau, vale, pero a sensación, sobre todo, durante a segunda parte foi de que o Celta foi máis a polo balón, a ter o balón, e atacar os espazos moito mellor que na primeira metade, e así chegaron os dous goles. O segundo gol pois con el Abdelawi seguindo o balón, que é o que hai que facer realmente, non tanto seguindo o xogador, senón seguindo o balón, sabendo onde está, podendo anticiparse,
bueno, claro, con ese colchón de 2 goles, pois o Celta, a mí o que me gustou foi que seguiu a ter a intención de ter o balón e xogalo, un pouco matar o partido, non tanto metendo un terceiro gol, senón pois contemporizando, ralentizando un pouco o xogo, tocando o balón, tendo posesións máis amplas, e penso que iso foi o destacable, bueno, entre outras cousas deste partido e desta primeira vitoria. Hai partidos nos que o Celta deixa o balón na posesión do equipo rival e vai a contra, e penso que neste partido funcionou mellor o Celta cando decidiu tomar a posesión do balón bueno, pois dominar tendo a posesión, non? Eres máis de Mario que de Alex. Estamos abrindo aquí bandos a cascoporro. Pero en que sentido? Para pegarnos, porque Mario é fiel ao guardiolismo ilustrado. No, pero depende un pouco do partido. Depende un pouco do partido e a mí molesta menormente cando o Celta, por exemplo, abusa de sair co balón controlado dende atrás. A veces un patadón está ben metido e non hai ningún problema. A ver, moitos de errado tamén o hoxe. tema este de non falemos aí de tal, porque a min tamén este tipo de posesión de doulle balón dun lado a outro, sin profundidade ninguna, obviamente a min pareceme inútil. A min, por exemplo, gustoume máis o Barça de Luis Enrique que o Barça de Guardiola. É dicir, Luis Enrique sabe atacar os espacios e sabe plantexar moi ben os partidos. A min gústame máis o que fai Luis Enrique e non necesariamente ten o balón todo o puto día. Aí é onde quero ir. Quero dicir que sí que hai que dominar, sí que hai que ter que protagonismo, pero obviamente si vas a crear ocasións de gol. Se non as vas a crear, porque para min o fútbol é iso, crear ocasións de gol. Claro. De feito, a primeira parte foi moi aburrida por esa razón, dende o meu punto de vista, porque hubo moito tocar o balón por parte do propio Atlético e ás veces do Celta, pero con moi pouca profundidade, con moi pouca chegada, prácticamente non pisaron a área durante os primeiros 45 minutos, non? Entón, o de tocar o balón a min pareceme ben, pero ten que ser un medio para cadar un fin, non un fin en sí mesmo, non? Entón, ese é o tipo de fútbol que a mí me gusta máis, non? Tanto toqueteo non é preciso, a menos que haxa unha razón para iso, e que a razón sexa, pois, abrir espazos, atacar os espazos, etc. Ou, dependendo do resultado, pois ter o balón e contemporizar, non? Eu sinto que estou un pouco no medio, O sea, non teño unha opinión clara contra isto. Creo que sobar a pelota é o camiño que acerca máis ao Celta ao éxito, pero tamén me emociona ver correr a Jon Serradelawi como un potro de bocado. Sí, claro. O sea, porque depende do partido, do momento tamén do partido. Pero o fútbol é ben estas cousas é moi debatible. É moi debatible, porque é o tema. Tú normalmente de inicio, o sea, tendo as forzas iguales, tú queres ter o balón ou non queres ter o balón? Se eu teño o balón, teño posibilidades de marcar, teño posibilidades de moitas cousas, se non teño tal. Que pasa? Claro, que se non estás nas mesmas igualdades, obviamente, tú podes ter o balón, pero igual te faz máis daño que eso. O sea, quero dicir, se xogas contra un equipo que é infinitamente superior, que ten xogadores que son moito mellores, tú tes que buscar un método de contrarrestar esa inferioridade que tú tes, de algún modo. Entonces, o Real Madrid, o Barcelona e toda esta tropa, que levan toda a vida en plan, pois, abusando do resto de equipos, se tú tes mellor plantel, máis cartos, máis tal, de algún modo lles tes que ganar. Entonces, tes dúas opcións. No fútbol antigo ainda se podía discutir con un bon equipo xogando máis e tendo posesión e lle podías discutir e intentar ganar. O día de hoxe xa é máis complicado, porque o que digo, é en plan, o Madrid con pouco que aprete un equipo tan físico, porque ten uns xogadores tan absolutamente físicos que che pasan por riba, pero que encima de ser físicos teñen talento. Quer decir, entonces, que faz contra iso? É moi difícil ganar de equipos así. É moi difícil. E tú empezas, precisamente, e ainda así lle ganamos, pero quer decir, entonces, cal é o tema? Pois que joder, é o tema de depende do que teñas tú no equipo, do que utilizas, das ferramentas que teñas. Entonces, claro, por eso digo que contra equipos como Madrid, contra equipos como a X, eu apoio totalmente que se xogue desta maneira ou que se xogue como a Claudio xogou hoxe ou como que xogou contra o Madrid ou contra tal, atacando meramente os espacios e defendendo igual un bloque dependendo do partido, un bloque un pouco máis baixo. Porque, mellor, claro, con un Madrid ou tal, con Vinicius, con non sei quen, con Mbappé, que son rapidísimos de tal, tes un bloque medio e revéntante. O sea, que che pagan as espaldas e revéntante.
Entón, depende de moitas cousas. O que hai que pensar é que non podemos estar coa idea esa de o fútbol de jugamos presión, campo rival, tal, e desta maneira e punto e se acabou. No, que iso... En plan, nos partidos hai que xogar no mesmo partido de moitas maneiras. O que pasa é que eu non sei se o Celta, cos xogadores que ten hoxe, cos estados de forma que ten hoxe, por lo menos esta tempada, cual é a forma que mellor lle vai ao Celta cos xogadores que ten, polo menos en pico de rendemento. Porque eu entendo que se tes un gran Damián, se tes un gran Marcos Alonso incluso, se tes un grandísimo Iago Aspas, Marcos Alonso hoxe, por certo, milagre. Que iba tocando tamén, exactamente. Que milagre. Tes un gran Iago Aspas en plenitude física, e ademais, pois podes xogar outro tipo de fútbol. Pero si tes de que fiar de Brian Zaragoza, de John Seladarawi, de Williot e demais, pois igual o camiño o éxito chega por outra banda. Eu non o sei, a min gustame máis o primeiro que o segundo, pero creo que neste caso Alex é un pouco a nota discordante, o giraldismo aínda se está formando. Ten moitas aristas que quizáis non é só o fútbol de salón de tocala, ter 80% de posesión. Eu estou de acordo co comentario de Mario que depende moito do rival. Eu creo a xente moitas que Claudio plantexaba o partido dependendo non que centrarse no seu e ser o Celta, non, pero é que o partido xogas contra un rival. O que sí que estou un pouco en desacordo con Mario, estou de acordo nunha cosa ou outra, de que sexan máis grandes, non só iso. O sea, eu, por exemplo, eu boto unha pregunta e quero que contestades os tres. A ver. Ao Xetafe, que creedes que hai máis posibilidade de gañale? Con balón, tendo nosotros o balón ou téndolo eles? Pois eu sinceramente, quero dicir, eu entendo por onde vas. Pero eu tería o balón. Eu, a pesar de que sigo o handicap, seguramente é un equipo que precisamente en nada, o sea, necesita poucas ocasións, está moita efectividade, porque ás veces que te chega tamén é moi claro. Pero é que precisamente o que creo é que tes que ser moi efectivo, quer dicir, tes menos posibilidades de que che faigan gol se só tes dúas oportunidades en todo o partido. O que tes que facer é que esas dúas oportunidades, baixo ningún concepto, che marquen. Non hai máis. O tema é, se eles xogan colgados debaixo o largueiro e tú te metes tamén atrás, das o balón e eles van a ir arriba, que ao final non quere ganar ningún, ou é que é todo deixalo moi no aire de... É moi na suposición, non moi na suposición de que vai facer cando normalmente fai isto, que vai facer si eu faigo isto. Entón, non, eu prefiero entonces no aspecto do Getafe, ou xogar contra o Getafe, prefiero ser protagonista, prefiero ter o balón e prefiero atacarlle co balón nos pés. Eu, pois, sabes por onde vou porque me coñeces e coñeces o fútbol, eu vou por aí, porque o Xetafe é un equipo moi acostumado. Non, enténdote, ten razón. Son moi rocosos e dejan poucos espazos e o Xetafe vai, pero se hai que ser protagonista, a calidade non sobra no Xetafe, sendo Arambarri e Milla dous xogadores que gustanme moito, pero non ten moita calidade o Xetafe. Entón, que coller o balón e quere tocar, como non van sobrados de calidade, é moi posible que cometan moitos erros dos que comete o Betis, o Villarreal e demais. E aínda así, o Betis ao Villarreal e demais facémoslle dano. Entón, a iso vou eu. Que a min, ao Xetafe, por exemplo, eu vexo moita máis posibilidades de gañarle no Coliseum que en Balaídos. Porque eu sei que en Balaídos van a colgarse do longueiro. Coliseum, eu vi en partidos do Xetafe, e aínda que sexan un equipo xunto e tal, pero no Coliseum, contra a maioría dos equipos, buscan ser tamén protagonistas en certos aspectos. Un xogo máis directo, non con xogo de tocar e tocar e tocar, porque non ten xogadores pa iso. No Coliseum sí que non tiran a liña tan atrás. Os exemplos, ao Celta, un equipo, sexa o que sexa, veuse na Copa do Rei. É dicir, na Copa do Rei, contra equipos moi inferiores, o sea, o primeiro era de preferente e o segundo de segunda federación. En espera, esos equipos somos capaces
faceles moito dano cando están en bloque baixo. Entón, este ano cústanos unha barbaridade. Por iso o troco de xogo. Claro está contra depende que Que equipos. Xetafe igual é un Mario, extremo moi extremo. A E redundancia. o Xetafe non vai tampouco, acaba 0-0. Sí, pero estou supoñendo que regalas o balón e o Xetafe caliente e vai en riba. Pero o Celta es que este ano os bloques baixos en xaneiro pode cambiar. En xaneiro ven fichase que poda, pero que non vai vir, pero ven un fichase que pode que se lleven atacar bloques non, o sea, agora mesmo non vexo esa Bueno, facilidade. Por que letra empeza ese fichaje? O Celta Fortuna é unha cousa que non me preocupa. Eu co Celta Fortuna seguiría xogando da mesma maneira. Por qué? Porque nese aspecto, pois Hugo González, Óscar Marcos, De La Ángel Barco, con menos calidade, pero ter remate. Aí Bernard Somoa que aproveita moi ben os espazos. O Celta Fortuna non ten ninguna dificultade. Xogar, pero no primeiro equipo hai unha dificultade moi importante. Bueno, facendo así un paréntesis, estou moi de acordo co último comentario de Glasswing. O sea, eu estou totalmente de acordo e no mesmo barco. Eu tamén. Claro, eu non o vexo, pero... Bueno. Creo que ahora... Entón, o comentario é nunca está de máis o toqueteo. No, eso, evidentemente. Eso sempre en todos os contextos, claro. Pero... Oye, Antón, estuvimos antes estuvimos vendo unha foto túa cun pelazo, Como? Pero de onde saiu esa foto? Do teu Instagram. Pois eso sí, de non hai... Do meu Instagram, unha foto con pelazo. Sí, mencionou na Mario non me Seijas. lembro. Estabas lembrando a un cantante falecido, se non me equivoco. Ah, sí, bueno, Raúl Malo, sí, o líder dos Mavericks, sí. Ollo cuidado, pero ollo cuidado ese pelo, Aí tiña pelo non moi longo. Cando tiven pelo máis longo foi cando vivía en Dakota do Sur, que o tiña ata os ombreiros. Pero sí, bueno, Raúl Malo, grande persoa, ademais, de moi bo músico, sí. Valoramos moito a Raúl, pero valoramos máis o teu pelo, O sea, verte así con ese pelo, tan novo con ese pelo, ollo cuidado. O sea, eso... Sí, bueno, eso 2008, así que xa choveu dende entón. Pero é que eu... Antón, pelo, ¿no? Digo, Antón, ti sendo como eres, o sea, sendo como eres tal, música jazz, non sei que, pelo lo... Hostia, pero tocaban os Iron Maiden, Antón? O sea, esperábame outro, que decir, un rollo máis jazzero, non tan... E non me daba o pelo longo, que pasa que era... custaba moito traballo telo, non? Entón, pois, eu, sendo vago por natureza, pois, decidín cortalo e por iso está agora. E despois tamén porque, claro, cos anos vai caíndo, entón, pois, xa non teño tanto pelazo como tiña nesa época. De todos os xeitos, eu penso, con pelo longo, pelo curto, con Raúl Malo, con Raúl Bo, con quen sexa, os Mavericks, grandísima banda de country de Texas, country rock tamén, Tex-Mex e tal, bueno, o Celta sofre menos cando ten o balón, eu penso, en xeral. No que se dis sufrir, penso que o Celta sofre menos cando ten balón, pero eu entendo que dependendo do rival, o plantexamento necesariamente ten que ser distinto, non? De todos os xeitos, tamén penso que o Xetafe, claro, ten esa fama ben gañada, pero é un equipo que non xoga mal necesariamente, o sea, ten armas e ten argumentos, non? Outra cousa é que non sempre os utilice, que haxa fases dos partidos nos que vai gañando, nos que do que se trata de perder tempo, pero eu penso, estou de acordo co que dicía Mario e co que dicía Pablo. Eu penso que contra o Xetafe a min gustaríame ver que o Celta ten o balón, non? Porque penso que sofre menos cando ten. Outra cousa, xa digo, é que dependendo do partido, pois poida e do rival,
pois aí é onde está os argumentos, e aí é onde está a profundidade como adestrador de Claudio, ¿no? Que vai adquiríndoa a medida que pasa o tempo e ten máis experiencia, non? Pero entendo que haxa partidos que os plantexe de outro xeito non para ter o balón, non? Pero bueno, eu cando critico ás veces algún plantexamento de Claudio non ten que ver necesariamente con que teña ou non teña o balón. Simplemente ás veces ten que ver pois porque non me gusta algúns dos xogadores que saen, non me gusta ás veces como plantexa algúns dos partidos, pero outra cousa, unha cousa é esa, e outra cousa é que eu penso que cando o Celta ten o balón é cando menos sofre. Iso é contra calquera equipo, realmente. Mesmo nos partidos de Copa nos que foi moi difícil, pero bueno, eu penso que sobre todo no primeiro pasa que non era quen de romper esa barreira defensiva de bloque totalmente baixísimo, ¿no? Non lembro agora que equipo era, pero non tiña tanto que ver con que houvese dificultades en defensa por parte do Celta, senón que era difícil rachar esa barreira. Bueno, creo que a vitoria do Celta contra o Athletic Club enténdese tamén. Falaba Mario antes de Marcos Alonso, pero creo que un partido moi correcto, tanto de Starfelt como de Manu Fernández tamén. A mí Starfelt espectacular. Starfelt está moi ben, está en Starfelt, hai que falar do nivel de Starfelt. Ese nivel, porque o Starfelt ahora mismo é certo que Radu a nivel defensivo está sendo Radu para un penalti, hai un balón ao pau e demais, pero eu creo que en xeral situación bastante ben controlada, e creo que non os atacantes do Athletic Club non son precisamente nin por cantidade nin por calidade unha batalla sinxela para os centrales. Pero Pablo, eu penso que defensivamente, cando ves que o rival ou que os argumentos que está a poñer sobre a mesa son continuamente centros e colgar balón, algo estás a facer ben en defensa. Sí, pero bueno, eu co Celta non sei se me interesa que me colguen 10 balóns. Non me interesa, pero penso que é como un sinal de que a lo menos algo sí que se está a facer ben, non? Porque se ese único... Eu ás veces criticaba do Celta que tiña poucos argumentos en ataque e que abusaba moito deses centros e tal e cual. Moitas veces eso, para min, é un sinal de acabar xogada, desesperar, sí. E de non estar xogando un bo partido. Bueno, depende, si tes precisamente enfrente un rival como o Celta, igual hai que colgar. Aí está. Son uns cuantos. Es que... Sí, bueno, pero se o estás a facer todo o tempo tamén indica que hai... Depende dos xogadores que teñas tamén, quer dizer, non é o mesmo ter un dianteiro que che mida tal, ou quer dizer, como antiguamente era Ismael Zaiz no Bilbao, que se está hoxe igual tal, que se centras está muni aí, que non ten nada que ver. Sí, claro, por suposto, pero... A ver, tamén iso é a fama, porque eu noto este ano que sufrimos moito menos por enriba. Sí. O sea, eu outro ano se estaba cagado cando había un córner, cando tal, pero este ano veo máis ben. Bueno, tamén é certo que ter un porteiro que sale de baixo do longueiro está ben. Houve un par de goles este ano. Se agradece. Sí, pero houve un par de goles este ano que me doleron especialmente, que foron os dous de saque de córner ao primeiro. Que é máis por despiste de marcaje que por propio saltar e pelexar e todo iso. Pero creo que no que se mellorou non é solo nos centros laterais a hora de despexalos, que está mellor, equipo está mellor, senón que tamén creo que a hora de que o xogador centre, que nunca centre solo, refírome, o Celta na presión de esos balóns laterais é moito máis eficaz, moitísimo. Eu quero destacar, agora que falades dos centros laterales, o partido de Mínguez en defensa. É algo que non se suele facer. Eu creo que estuvo medianamente ben porque Óscar Mingueza. Quizá non estuvo todo ben que suele estar arriba, pero creo que non sei se por coincidir na banda de Mingueza neste partido ou moi ben porque gustoume especialmente o partido de Óscar Mingueza atrás. Eu creo que un dos xogadores ou o xogador do cual en tema contractual pode estar máis debatido o asunto.
a realidade é que, bueno, é un xogador moi particular, ten 25 anos, pode ter ansias de retomar un pouco ese fútbol que volveu, o sea, que viu, que medrou con el desde o Fútbol Club Barcelona. Non sei que vai pasar con Óscar Mingueza, pero eu vexo que a xente pois parece bastante máis prescindible do que eu creo que pode ser Óscar Mingueza no Celta. Ollo que creo que con Sergio Carreira e con Javi Rueda estamos bastante ben cubertos, pero o tema de Mingueza eu creo que sería así como o tema de Fran Beltrán non me dá ningún dolor de cabeza, creo que deixar ir a Óscar Mingueza gratis por non empozarte con el en clave económica sí que sería un erro mayúsculo. Hoxe quero destacar a Mingueza, creo que é un xogador comprometido, un xogador que incluso ao acabar o partido con David Moldes dixo ou deslizou que el se quería quedar. Eu creo que a sensación de todos é que o rapaz está moi contento en Vigo e que se lle pagas un poquito máis vaise quedar. Pero bueno, neste aspecto non sei como vedes vos, porque sí que temos falado moito do Óscar Mingueza, creo que un xogador capaz do mellor e do peor, e de sacarnos a nosos cuatro especialmente, pois tamén o mellor e o peor. Antón, non sei se está moi de acordo con que xogou un bo partido Mingueza porque decide irse directamente, que xa non lle interesa falar deste paisano. Deixo bolo a vos. Non iba a decir outra cousa despois do partido nos micrófonos do Celta. Pero vamos. Bueno. Un 5% me parece abusar. Hostia. Señor Alexandre desliza por aí pouco a pouco, tal, vai metendo baza, pero non se acaba de mollar de todo. A que se debe ese 5%? O que pasa que isto non ven de primeira man, ven de segunda. É dicir, non falei disto con ninguén do clube, nin tal. Ven de outra persona, pero que ten o 100% da confianza miña. O pescado está vendido. De feito, Mingueza trocou de representante, porque o representante non atopaba ofertas acordes. Pero vamos, eu quero que Mingueza se quede, sen dúbida, porque perder un xogador desa clase, aínda que din moita caña a Mingueza, pero Mingueza é Mingueza para o bo e para o malo. E vamos, perder un xogador así de balde, pois non me fai ninguna gracia, pero vamos, que eu non perdo tempo coméndome a cabeza porque polo que me chegou está todo pescado vendido. Quero unhas cousas, creo que merecidas, e creo que ahora habendo ido a ver, aínda que as derradeiras convocatorias non foi, ahora recupérase Carvajal, pero creo que pode ter ofertas moito máis altas que o Celta, está no seu dereito, ao igual que o din no seu día con Alfon, como con todos os xogadores, o sea, os xogadores non xogan gratis. Se pode pedir o que pode pedir e gañouse, o sea, eu creo que o estatus que ten hoxe en día pode pedir, está no seu dereito e pareceme ben, de feito. E o Celta está no dereito de non dar porque quere ali xerar. Se o que vais a ahorrar de Unai Núñez, de Carles Pérez e do outro, vas a dar yo a outros xogadores, pois quedas igual. E o Celta ten a tarefa de alixerar. De límite salarial unha barbaridade. E se vas dar un soldo alto a Mingueza e logo queres que venga Brais, soñas cunha volta de Gabri Veiga, e Iago Aspas vai renovar e tal, pois non baixas nada. Ai, Pablo, que ya se quedou a Pablo. Pero con todo esto sería unha neglixencia moi grande deixar marchar un xogador como Mingueza gratis. A ver, claro, aí está o tema. Aí está o tema. Cal é o tema? Renovas a Mingueza e o vendes. Se non queres un soldo alto, o renovas e a primeira o vendes. E ganas cartos, sí, pero... O tema de haber vendido a Mingueza xa tiña que haber sido pues cando selección, non sei que, hype e isto e andando. Para min.
para min, por qué? Sinceramente, eu isto, por exemplo, o nivel mínimo que tiña que dar Mingueza é o nivel mínimo de hoxe, porque normalmente o que se lle pide, ou polo menos o que lle pide eu máis é a implicación defensiva, a actitude, ese tema de cousas. Por qué? Pois porque sei que a nivel ofensivo vai sobrado. É un xogador que é moi bo, é un xogador que aporta moitísimo a nivel ofensivo e é moi bo. Cal é o tema? Pois que joder, que non podes vivir quer decir, por sempre a xente está excusando e como en plan, no, pero es que é moi bueno, nos dá un ataque, todo o que ti queiras, todo o que ti queiras. Pero no fútbol de hoxe, o sea, hasta os dianteiros presionan e defenden. De feito, no sistema de Claudio aí podemos ver a Pablo Durán, que gracias a todo o traballo defensivo que fai, libera moitas veces de que Iago teña que facer X traballos que a pesar deso, quer decir, non é que faiga porque non queira, senón porque non pode, porque Iago ahora mesmo, pues, coa edad que ten e coa lesión de espalda e das, pues, que non dá moitas veces e a mellor, pues, quer decir, digo de Iago, pero como de outras cousas. Eu entendo que é un xogador que ten moita calidade que todo iso. A negligencia, por suposto, deixalo ir gratis. Ahora, prescindible, para min pode ser prescindible. E para min, na estructura de un clube ou dun equipo competente, os cartos teñen que estar invertidos nos dianteiros centros, que decir, agora temos a Borja e todo iso, non sei canto vai durar, e para min nos mediocentros tamén, se un mediocentro de calidade tal, como se invertiu con Ilais, e despois iso, pois xa veremos, pero quero dicir, creo que hai certas posicións máis necesitadas de ese tipo de inversión, non? Por iso falaba perfectamente Alex dun caso moi claro, por exemplo, que nos dera ahora ter a Brais, porque Brais non só podría xogar na posición incluso na que está xogando Iago ali arriba, podría xogar incluso se o pos no carril, podría xogar na posición de Mínguez aportando moito balón de saída, balón último pase de máis, incluso no mediocentro, que xogou no mediocentro na Real e podría dar moitas cousas ao lado dun mediocentro máis físico. Daríanos moitísimas cousas un tío como Brais. Por iso quero decir que para min, igual, claro, o que tes que buscar é outro tipo de cousas que che veñen a tal. Que pasa? Pois poideche fichar a Mingueza gratis con ese tal e ahora telo así, claro. Pero si está a punto de irse, ou si se vai ir por outro lado, ou se mil historias e ao final non sacas un peso, pois para min a negligencia está aí. Non que seña prescindible ou non, porque para min si o é máis nun equipo como o Celta, donde para min, digo e repito, todo o mundo ten que atacar e todo o mundo que ten que defender sin excepción alguna. Porque todos o fan. Iago Aspas foi o mellor xogador da historia do Celta, pero digo, estos anos foi ese mellor xogador con ese caché con tal e víalo apretar absolutamente sempre con compromiso e con todo. Se o fai Iago, non o vai facer un Mingueza ou non vai tal. Para min eso é innegociable. Entonces, para min, o único problema que ten Mingueza é cuestión de actitude e a nivel defensivo, que hai moitas veces que para darlle un collejón en plan, tío, espabila. Nada máis. Porque polo resto, eu acordo algún partido que fixo moi bo, decir, joder, si solo, non fixo aí un super partido brillante en defensa, pero fixo o que tiña que facer e as cousas correctas. E hoxe cumpliu. Entonces pedimoslle como mínimo este nivel, que despois, por exemplo, hoxe tamén tuvo moitas pérdidas de balón. Tuvo aí como 3 ou 4 pérdidas ao principio do partido, que a min deixarme un pouco frío, pero bueno, pero non tampouco escandalosas, pero bueno, oye, o tema é que eu que quero decir que para min ese é o problema. Entonces non podes ter ás veces un tío que simplemente porque seña ofensivamente bo teña de tal. Entonces non me parece tampouco que se vai a ser algo que nos repercuta demasiado no nivel da plantilla. Depende do que fiches, obviamente, depende do que te reforces e como e tal, pero non creo que seña tan alarmante. Para min o problema e o grave está precisamente no que falábamos de económicamente deixas ir libre a un tío como Mingueza cando lle pode sacar cartos bastante jugosos, que sempre estamos con eso de temos que recardar X cartos e hai que mirar para onde seña. Estou vendo por aquí que comenta Antonio Pérez unha cousa interesante que pon deixalo ir gratis, pero que estea esta temporada europea é mellor que se fora por 4 duros en verán o verán pasado, por ser o 50% do Barça. E é que é certo que o do carallo do 50% do Barça, eso é unha papeleta tamén complicada ahora de desfacer. Estando de acordo entendendo o que di Antonio, tamén quero decir que se falaba dunha oferta dos 20 millóns que ponía na cláusula e son 10 para o Celta. E 10 non son 4 duros. Por 10 millóns añades 5 e fichas a Brais. Bueno, non teño tan claro eu que se ficha así a la tremenda por 15 así. Non sei. Dame caso. Non sei. A mí Mingueza... Bueno.
Para o Celta... Sí, Alex. Eu creo que xa falei diso no grupo, pero para o Celta, se o Celta pon 15 millóns, sí. Se os pon no Arsenal, igual non. Non sei. Bueno. Para mí Mingueza é un xogador que é moi bo. Técnicamente estou moi de acordo co que di Mario, pero é un xogador que me desespera, porque é un xogador moito máis completo do que amosa despois no terreo de xogo. Por exemplo, no partido de hoxe, estivo ben en defensa, moito mellor en defensa o que está normalmente, pero nas entregas foi un desastre a meira de parte do partido. Entón, é un xogador que, para min, a ver, sabendo que é un xogador moi bo, vexo máis sobrevalorado do que debería estar. Penso eu. Porque é especial. Pero, evidentemente, é un xogador que cando está ben aporta moitísimo. Pero se antes dicía que Svedberg é un xogador un tanto irregular, pois penso que Mingueza para min é unha das cousas que máis me máis me fan dubidar del o irregular que me parece que é, non? Entón, por iso non penso que será un xogador pois que cando se vaya pois nalgúns casos imos botalo de menos por ese aporte ofensivo, etcétera. Pero non me parece que sexa un xogador realmente imprescindible que non se poida substituir, non? Entón, bueno, pois dependerá un pouco das cousas do mercado e cousas así, pero para mí non é un xogador totalmente insubstituíble. Bueno, veremos que pasa co Culebrón Mingueza, que creo que vai ser un dos que máis cola vai traer. Agora que vamos a encarar a recta final da tempada, van a empezar a vir os intereses, quedanme 2 meses de contrato, bueno, en fin. Por lo menos o Celta, Pablo, sí que podemos decir... A que banda te refieres? Como? Cando dís que Mingueza estaba na túa banda, en que bancada estivestes hoxe? Estaba en marcador baixo, pero do lado contrario, do lado que non daba o sol, do lado de Río. Vale. Claro, porque pensabas que igual me confundira con Javi Rueda ou algo así. Non, por si estabas en tribuna e non vinistes no. Non foi o caso. É o tribuna... No. De feita Mingueza sí que estaba na miña banda na primeira mitade, o grito que eu creo que veume coa cresta de Radu e tal, pero na primeira xogada do partido estivo ben, sí, pero na primeira xogada do partido métese a duelo con 3 rivais, non fan falta e quedase protestando. E Berenguer por aí só. Eu levanteime como un energúmeno, que dejes de protestar, hostia, que está Berenguer solo para allá. E o valor a Berenguer. E tivo que salir Marcos Alonso. Esas cousas son as que, repito, non foi falta. O sea, estaba eu xusto enfrente e non foi falta. Pero perde o balón e parase... É protestón, é protestón. Non bracea moito e tal, pero é un xogador cansino, Fala. Colinier, sí, é cansino. Non bracea como Aspas, pero fala como Aspas. Exactamente. É un tiro, é un rapaz chill, fala baixiño, pero fala. Iago Aspas é máis do momento. Sí, da explosión, sí. Así levou unha amarilla hoxe. Pega a chapa a todo o mundo, non só Por iso levou un hoxe, ademais, Iago. En fin. Bueno, amigos, iremos como o noso querido medallero que o temos empolvado e hai que sacarlle brillo cos 2 MVPs e cos 2 pufos. Xente do directo, xente do chat e queridos tertulianos, eu creo que o teño bastante claro. Quizá me falta un pufo, pero... Eu pufos non teño, xa te digo. Eu sí, pero suelo diferir nese xogador bastante con vos. Empezas tú, Mario, cos teus MVPs. Pois MVPs... Javi Rueda. Se non fora pola lesión de tal, a verdade que fixo un grandísimo partido. Carl Starfelt. O sea, pareceme unha barbaridade, xa non só o partido de hoxe, senón... É que me parece unha... Pero de verdade, o sea, en plan, ahora mismo Starfelt está de xogador de Champions, o sea, así de claro. Está sendo un nivel espectacular.
se fose un pouco mellor cos pés, vamos, non me cabe Xa, dúbida de que sí. estaría moitísimos De que non equipos estaría no aí Celta. poñendo moita panoja por el, porque o nivel que está dando é Sí, sí. escandaloso. De capitán do barco, totalmente. Bueno, foi capitán, de feito, nun treito no día de hoxe. Alex, 2 MVPs. Eu Celes. creo, aparte de que eu creo que hoxe invocou este podcast Alisson, Ajá. porque hoxe rematou o partido e non sei por qué, o sea, estábamos aí cantando e co himno e púsose Radu MVP. Entón, eu non vou levar a contraria a Alisson. Despois de facer o peinado. Non só decir MVP, o de MVP o sabe, sí, pues cando nos poucos ratos que xoguei ao NBA 2K26, que cando tiras os tiros libres MVP e tal, e de aí da NBA, pero co Celta non só, o sea, co Celta só escoita MVP nesta calde. E creo que invocou o programa, porque eu a esas horas non sabía que habería programa. Así que Radu un MVP, porque o di Alisson e o di Alisson. E o segundo, eu estou dubidando entre Starfelt polo partido tan completo que fixo e por Jones el Abdelagui, que foi o xogador máis determinante xunto a Radu, eu creo. O máis determinante no marcador, porque saeu el Abdelagui e creamos moito perigo. Pero igual a medalla é máis para Claudio que para Jones, Tamén, pero a Claudio non E sou cuidado que falla Jones tamén, Para min, si falla unha ten a medalla sempre. E ose palito para o celtismo, Ah, sí? Na rolda de prensa. Sei que... Que dixo? Sei que estamos contentos, pero si llegan a marcar el penalti, ya la culpa hubiese sido mía y he hecho malos cambios por sacar a Carreira, porque en la primera acción Carreira hace el penalti. O sea, non ten redes sociais, pero forma. No, pero claro, que ese tipo de cousas son innecesarias. Iso que eu últimamente estou a criticarlle moito a Claudio, que diga cousas que están fora de lugar. Porque Por qué? o que se ten que dedicar Claudio a facer, dende o meu punto de vista, é pois dirixir o equipo, plantexar os partidos e non preocuparse desta, non sei como dicilo, polarización innecesaria que hai no celtismo, que semella que cando algún critica, pois quere que o Celta perda. Non, home, non, que non funciona así. Que a crítica non está aí porque queremos que o Celta perda, que a crítica está aí porque queremos que o Celta gañe. Entón, se entras nese xogo, non faz as cousas ben. Eses dardos son totalmente innecesarios. Dedícate a facer o teu traballo que o faz moi ben. E deixa esa polarización que vai existir porque para iso están as redes sociais. E para iso estamos Pero aquí. que eu cando critico o Celta, non critico o Celta dende o punto de vista de que non me cae ben tal tipo ou tal outro tipo e tal e cual. É que é increíble que no 2025 haxa que dicir estas cousas, non? Que das a sensación de que cando un critica non é celtista. Que non é nin máis nin menos celtista por criticar. Entón, a min ese tipo de comentarios pareceme como outro día cando dixo que como facemos tan ben as cousas tantas veces, pois ás veces a xente esquécese. Bueno, tranquilo que precisamente nese partido non fixeches as cousas tan ben. Entón, hai que ter un pouco de mesura, eu penso, porque cando un entra o trapo nese tipo de cousas, finalmente queda mal. Porque o que fai é, eu penso, facer ainda máis grande a polarización que xa existe. Entón, eu podo estar contento co xogo do Celta nun partido e non noutro partido. Entón, eu digo cando non me gusta. E trato de argumentalo, podes non estar de acordo. Sí, Pero de aí a ir de triunfalista, porque nun día se gaña 2-0 o Athletic Club de Bilbao, bueno, pois non é o lugar para min. Eu entendo non é o lugar. Eu entendo perfectamente, Antón, e douche toda a razón de que, obviamente, se fai unha cousa mal, cada un é libre de criticalo. Creo que deberíamos ser unha crítica sobre todo constructiva. Está ben facela. Pero que semella que críticas constructivas non existen. Non creo que vaya por aí. Eu creo que o tema de Claudio é
de oportunismo de sempre da xente en xeral, Twitter, non sei que en plan, ganamos 2 partidos e somos a puta hostia ou de sempre, non? Perdemos 2 Pero e somos a última iso merda. contra o que estou eu. Correcto, Porque hai que correcto. analizar Pero o que decir, se ve. por eso creo que Non dende un bando ou outro, non? pero creo que debemos de interpretar ben as palabras de Claudio, porque creo que non van polo tema de que non se poida criticar ni moito menos. Creo que se a Claudio lle levas un argumento e lle dices algo de tal, el vache dar No, razón, seguro. porque aparte, acórdome das primeiras roldas de prensa onde el decía o que estaba ben ou que estaba mal do seu equipo e todo iso. Supoño que tamén o tema que cansará escoitar a pila de tonterías que escoite moitas veces en plan, A min tamén, a min é que tamén. fixo malos cambios e dices, no, pero por que fixo malos cambios? Porque acertou o tipo, dicir, porque tú si Pero o problema, Claudio, Mario, para min sempre é o refírome. resultadismo, porque finalmente Correcto, moita desta xente fala dende o correcto. resultadismo. Claro, Cando correcto, estou funciona de e cando acordo. non funciona, e iso Claro, non pode ser. Estou de acordo, pero por eso mismo eu agora nin é tan tal, o sea, por eso mesmo me gusta facer unha crítica constructiva a Claudio de decir, en Ludogorets penso que deberíamos de haber saído, que quero dicir que hai moitos factores, que tamén facía un frío do calquera se pon, quero dicir, hai moitas cousas cando un equipo vai xogar ali, pero me refiro que eu diría, pois eu plantexaría o partido de outra maneira, pero que o digo despois do partido e digo e antes do partido, porque creo que é unha idea da miña crítica de como vexo eu o partido contra ese equipo en concreto. O que lle fastidia a Claudio, que creo que estou de acordo eu tamén, estamos de acordo os dous, é que se se gana non se critica, se se perde criticas a Dios, e sempre estamos con esa cantinela de que se falla un dianteiro, pois fixo o cambio, meteu este, nada que non tiña. Vamos a descender. Como as críticas de que se lle fan a Pablo Durán ao principio de tempada, que eu sigo a decir que é un xogador moi importante para moitas cousas, según un partido que faigas, e agora digo, decir, porque eu decía, bueno, eu a Pablo vexo sempre, que creo que pode aporcar sempre máis desde o banquillo, porque é un tío que entre que sale fresco e a presión que fai pode facer que o equipo rival non sepa nunca sair desde atrás, que xa desde inicio, que tes unha disputa moito máis grande, tes que ao mellor desgastar, pero claro, el veio diferente, pero refírome, pero había moita xente que non che argumenta nada diso e que non, eso, simplemente di Pablo Durán non ten nivel para estar en primeira división. Claro, pero iso non é unha crítica constructiva. Entonces, decir que tal xogador non ten nivel para estar en primeira, iso é unha crítica totalmente inútil. Iso non ten sentido. Sí, pero refírome que Claudio, eu creo que vai por aí, non? Creo que vai por ese lado, de ese tipo de xente que é un ronron moi grande, ademais, é un ronron moi grande para... Eu non o digo só por Claudio, Mario, eu digo por calquera que vexa as cousas en branco e negro, porque as cousas non son así. E ademais, é que é importante que se comprenda que non son así, que eu teño paciencia con este proxecto do Celta que hai nestes intres, non? Pero que ter paciencia e ver o longo prazo non significa non poder criticar algunhas cousas que ves que non che gustan, porque senón, para que estamos a facer podcast se non estamos para falar do bo e do que non é tan bo? Entón, iso é o que eu non comprendo, que semella que agora, se o Celta gaña 3 partidos, somos maravillosos e imos gañar a Europa League. E despois, cando facemos o ridículo en Ludogorets, pois semella que é un equipo de primeira federación. Pois tampouco é así. É o que estou dicindo. Eu casi entendo que dixo un segundo, entendo que dixo de Claudio e tal, pero tamén quero decir que prefiro un entrenador que seña sincero e que de vez en cando levante un pouco irónico e tal, e que seña como é Claudio, que eu prefiro 1000 veces que ter un entrenador populista ou un entrenador como Benítez que todo eran excusas. Pero eu non dicía só por Claudio, xa digo, eu admiro enormemente a Claudio, pero non me gusta que a xente se instale nesta idea de que o Celta é algo intocable, que Claudio non se trabuca nunca e cousas así. Claudio se trabuca igual que me trabuca eu a dar clases en español ás veces. Hai que decir que ten máis acertos que fallos, eu sempre encantadísimo con Claudio. Para min é un entrenador que sigo decir a día de hoxe, así a digo de hoxe, digo, Marián, márcate un Ferguson. Renova este home de por vida, deixo aí que traballa a cantera que fai. Se están a renovar a Marco Garcés como se fose un fenómeno, pois xa me dirás. Bueno, a ver, como se fose un fenómeno non, pero non me parece tampouco un mal... O que tivemos tampouco me parece... Pero bueno. Bueno, aí habería debate. Podo falar xa? Adiante. E Alex, eu xa non digo nada máis. Faltaba un MVP, creo. Non quero explayarme nisto. O primeiro crítico
co Celta e co seu traballo é Claudio. O primeiro. E non o primeiro en privado, o primeiro nas roldas de prensa. Pero unha cousa é criticar erros ou algo que non che gusta e outra cousa é ya está con las rotaciones, no hai fichajes, no hai. Que nos trajo hasta aquí? As rotacións de Claudio, apostar pola canteira e que non haya 7 fichases. Correcto. E demais. Eu creo que máis que nada se refire a iso. A ver, que non sei iso diso na rolda de prensa. Eu non sei se va para a afección, para un xornalista que dalle caña, eu non sei para quen va. Pero entras o trapo, Alex. Non pensas que entrar o trapo tampouco ten tanto sentido, porque é máis gasolina no lume, non? No, Bueno, pero ao fin e ao cabo hai que pensar que as opinións populistas estas que hai normalmente tampouco lle fan nada de ben ao daño, o sea, destrozan bastante con estas cousas. Eu estou en contra delas tamén. Para poñernos na realidade, vamos oitavos na Liga, estamos vivos na Europa League, estamos vivos na Copa do Rei, cunha plantilla que leva 2 anos en primeira, que a maioría é de primeira red, que Miguel Román acaba de subir ao primeiro equipo, que Pablo Durán empezou a xogar en Xaneiro, é dicir, non leva ni un ano na élite, aínda que tivera ficha dende verán do ano pasado, en Xaneiro foi cando empezou a xogar. O sea, estamos vivos nas 3 competicións, co equipo sano, sen lesións, porque se fora por algún celtista, en setembro, Iago Aspas e Borja Iglesias houbera xogado 500 minutos, e agora a ver onde estarían. Entón, unas cousas, e o dixo Claudio tamén, porque tamén é de pasar facturitas, e a mí é unha cousa que me gusta que é natural. O primeiro que critica e di, isto non está ben, xogamos moi mal, me equivoqué en tal, porque Claudio dixo nas roldas de prensa, me equivoqué en tal veces. E o primeiro que o di é el, pero claro, cando encontras que, hostia, tes ao equipo non tan mal, e todos son críticas e tal, pois a mí pareceme ben que de vez en cuando diga, e non polo seu traballo, senón polo traballo dos xogadores, que moitas veces para o atletismo a mitade non tenía que estar aí. Entón, el defende o seu, e a mí pareceme ben que defenda o seu. O sea, eu non vexo problema niso. Bueno, eu que sei. Tener máis, entre comillas, agradecemento, porque eu, por exemplo, unha crítica túa, ti podes criticar no momento, no partido, pero eu coido que eres, sabes moito disto, considero que as persoas que estamos falando aquí sabemos de fútbol, e non vamos a criticar as rotacións de Claudio, porque as rotacións de Claudio foron as que nos trajeron hasta aquí, porque se exprimes a Ilais Moriba, a Borja Iglesias e a Iago Aspas hasta decembro, gostes 3 meses que non se poden mover. Entón, todo iso é moi difícil ser entrenador, e moito máis na élite, cando tes que, o sea, non só es o Xetafe, centrais duros, ten que xogar Borja Iglesias. O sea, para min é un partido para Borja Iglesias de manual, con Dani Vivian, con Paredes, coa forza que ten o Atleti, e de Ilais Moriba. Pero non podes poñelos igual, que físicamente non están para o desgaste dos xoves contra o Bolonia e o desgaste deste domingo. Entón, é moi complicado. Eu creo, a min frustrame moito de feito, aínda que parezca mentira, eu xa as redes sociais estou moi lonxe, porque veía moita toxicidade en Twitter. Imagínate, o sea, clasificados para Europa, ven na Liga, que parece que isto é 2021, porque por momentos esta tempada parecía que estábamos en 2021 con 7 puntos en 14 partidos. Cardoso. E non me dan ganas de meterme nas redes sociais, e o podedes comprobar, metete no meu Twitter, que fai que non escribo un tweet 2 meses, 3 meses. E sabedes que eso era moi activo nestas cousas, pero duda, es que eu na Claudio, porque a veces meterte despois de unha derrota así, quítate as ganas de falar do Celta, de falar de todo, porque parece non sei, que somos Coruña, non digo pola xente deste podcast ou de outros podcasts que son a crítica constructiva sempre é boa. Claro. E a tertulia, opinar, claro que sí. O seu fútbol é opinar sin ter nin puta idea, joder. Así que non é que darle unha volta. Constructivas utilizas argumentos. Despois podes non estar de acordo cos argumentos, e aí está o debate. Pero eu dicir que Claudio é un fenómeno sen dicir por qué, ou dicir que Claudio é un inútil sen dicir por qué,
iso non é unha crítica constructiva nin dun lado nin do outro. Tens que explicar por que pensas o que pensas e cun argumento ou cuns argumentos que sexan, bueno, factibles e que teñan sentido, non? Evidentemente nas redes sociais falta iso, porque as redes sociais non están para o debate. Esa é a cuestión. desde logo. Pero eu, por exemplo, eu preguntei a moita xente polas redes sociais xa dicen que non tomo contacto dende fai tempo, pero eu nos grupos de WhatsApp de vez en cando teño tempo de ler o que pon, eu pregunto, es que las rotaciones son unha merda. E por que son unha merda? Porque ten que xogar os mellores. Ya, aí dá unha razón, pero claro, ten que xogar os mellores. Quen son os mellores e canto tenen que xogar os mellores? No, a ver. A ver, é que é mellor para cada partido, que sea outro. Cales son os mellores para xogar contra o Getafe ou cales son os mellores para xogar contra o Madrid? Quen están mellor, quen chegan mellor a eses partidos. Exacto, que bueno, non rebaixemos o debate a creo que algo tan obvio, creo que algo tan mascao como é que non teñen que xogar os 11 mellores, os 11 que máis alto valor de mercado teñan todos os partidos hasta que rebenten. Hai xente que o pensa así, Claro que hai xente que o pensa así, pero si non, pero entón eu apago a cámara e voume, si teño que porme a falar para esa xente. Claro, Europa. Es que eso é porque se o pensas así no 2028, pois bo, pero es que fai unos meses clasificámonos a Europa facendo rotacións dende a xornada 1 a 38 e o Celta e ves un pouco de fútbol, ves como estaban físicamente os equipos a partir da xornada 30 e como estaba o Celta. Porque aí parecíamos como este ano o Bolonia e o Stuttgart contra nosotros. O sea, físicamente estábamos a tope, pero a tope. Hombre. E outros equipos iban co susto. O sea, como chegábamos aos finais do partido era Claudio prepara as tempadas. É dicir, o Celta sempre va de menos a máis. O Fortuna va de menos a máis. Joder, estamos na primeira volta. Eu non agardaba na primeira volta estar a oitavo. Eu agardaba na primeira volta estar 15, 16. Estou de acordo, e sobre todo deixándote puntos porque tes que deixar Borjas Iglesias para pelearte cos Boloña de turno e non cos San Andreu. Quer decir, que é algo que non tes a temporada pasada. Pero bueno, que son debates que eu creo que en moitas ocasións están superados. Que a min pareceme ben que despois criticamos que os entrenadores ou os xogadores salgan a rolda de prensa e non digan nada e digan as mesmas 4 tonterías de sempre, que sea irónico Claudio, bueno, non sei se ven moito a conto despois de gañar eu só digo que a mí que veña tanto a conto, pero bueno, a min o que me gusta de Claudio é que nas roldas de prensa fala de fútbol, iso dende logo. Pero entrar tal dixo tal cousa ou outra cousa a mí xa non me interesa tanto, non? Pero bueno, Antón, que nos quedábamos cos MVPs, que demos máis voltas. A ver, eu o segundo non o din. Dá o segundo, por favor. A elección do MVP máis longa. Sí, digo eu. Dito isto, non teño dúbidas. MVP, Radu, por lo que dixo Alisson, e Alisson que máis aquí. Sin duda. E o segundo MVP, como non podía ser de outro xeito, Claudio Giraldez. Marco Garcés, ¿no? Sí que é certo que Antón lle deu unha boa introducción ao MVP de Alex, sí, señor. Claro, no. E a máis dende o cariño a Claudio Giraldez, que eu lle teño moito, que eu sempre digo que tomaría unha cervexa con Borja sen ninguna dúbida, pero tamén a tomaría con Claudio Giraldez. Penso que Claudio Giraldez é unha persoa coa que podes falar máis profundamente que con outras persoas. Eu agradezo iso moito. Pero bueno, non o coñezo en persoa, pero bueno, quizás algún día. Eu con Claudio iría tomar algo sin problema, pero se fose para comer igual elegiría a Rafa Benítez, que ten pinta que sabe máis. Os teus MVPs, Antón, por favor. Bueno, os meus MVPs pois son, penso que podría ser Radu, esa parada do penalti foi moi importante, tivo outras, pero non. Penso que o Athletic Club de Bilbao non incomodou tanto a Radu neste partido como a noutros, así que non vou por a Radu a pesar desa parada.
Que, por certo, que mal tirou Nico Williams o penalti. Pero moi mal. Moi ben, O peor moi que vin ben en todo o ano, polo reflexo Bueno, Radu, pero un claro, tiro de penalti bastante malo. Esperou moi ben, Ostras, pero eu nunca vin tirar un penalti así. Pero bueno, Bueno, nunca. eu penso digo. que nos últimos partidos... Sí. Di, Antón. No, penso que nos últimos partidos Starfelt está a facer moi bo traballo defensivo, así que neste partido eu, precisamente por iso, porque vexo unha continuidade que me gusta moito en Starfelt, porque se Starfelt está ben no centro da defensa, a defensa do Celta é moito mellor. Penso que tamén hai unha boa conexión ou mellor conexión entre o porteiro, entre Radu e a defensa neste vai a máis, non? Así como se di que o xogo de Claudio e os resultados de Claudio co equipo van a máis a medida que vai pasando a tempada, penso que isto se reflicte tamén un pouco na conexión entre defensa e porteiro. Starfelt primeiro MVP, para non facelo moi longo, e despois vou por a El Abdelawi como outro MVP, porque esa definición fronte a Unai Simón pareceume realmente magistral. O sea, como se diría en inglés, world class, porque realmente non é nada fácil meter ese gol e ademais metelo no momento adecuado. E despois de fallar unha. Importante, despois de fallar a primeira, que era difícil porque xa tiña o defensa en riba, e despois que fallou contra a Sociedade. É dicir, sí, en Bulgaria marcou un golazo, pero coa túa afección, a derradeira que tiviste clara foi contra a Real Sociedade, que daba puntos e a erraste, e acabas de sair e contra o Atleti de Bilbao unha parecida e a erras, e logo a sangre fría para decidir así. Un rapaz de 19 anos, o sea. Falando un pouquiño do tema Starfelt, estou a acordar cando falábamos o ano pasado, ao principio de tempada, falábamos que un tío tan bon como Marcos Alonso facía mellor a Starfelt. E agora xa teño as miñas dúbidas, ao mellor é que resulta que igual Starfelt tamén facía que Marcos tamén fose mellor defensor, porque quer decir, creo que infravaloramos moito a Starfelt, pero ao mellor foi por todo o anterior que sufrimos e por todo o anterior que pasamos con outros entrenadores e tal. Pero non valoramos tanto, incluso quero dicir, ás veces infravaloramos moitas cousas do que poida pasar da vida personal de cada un, das adaptacións de tempo, de moitas historias, e non nos damos conta que ao mellor sí que temos un futbolista moi bo diante e que ao mellor hai moitos factores de que descoñecemos para que non esteña rendindo todo o que dé. Por iso quen están mellor, pois sabe o Claudio, porque é o que convive con el todos os días, non? Pero eu penso que o que dice moi interesante, porque penso que o problema de Starfelt ia dicir a semana pasada, non? A tempada pasada foi que foi de máis a menos, non? Bueno, vou dar os meus, porque senón isto se alarga divagamos. Temos que facer un directo un mércores para divagar, simplemente. Que non haxa partido, nin haxa historias, porque que nos vamos polas ramas e non falamos do propio que estamos a falar. Eu non me espraio moito, quero ser mínimamente original dentro dos que xa dístedes, creo que a cousa está entre Starfelt, John El Abdelawi e os outros dous que son os que me vou quedar eu con eles, que son Javi Rueda en primeiro lugar e Jon Radu por último. Puño en redes sociais agora o partido, creo que Jon Radu, intentando non pecar de presentista e sendo moi respetuoso ca primeira tempada de Vicente Guaita, creo que Radu vai camiño de ser o mellor porteiro que tuvimos nos últimos 10 anos, moi facilmente, que non está un teito moi alto, sei non, pero creo que é bastante decir para un porteiro que viña suplente do Venecia, que tragou unha criminal en pretempada e que estamos todo co grito no ceo de que igual xogaba Marc Vidal, porque non tiñamos porteiro. E o tema de Javi Rueda a mí encántame. Creo que é un dos grandes acertos do Celta renovar a este futbolista e traelo de Albacete en primeiro lugar, renovar hasta o 2029, cubrirte as espaldas cun lateral que falo do Mundial e de Borja Iglesias e tal, pero a ver como está ese lateral para o Mundial. Igual un Pedro Porro Javi Rueda entra mellor que un Pedro Porro Mingueza. Bueno, habladurías, que ainda é moi pronto para falar de todo isto. Pufos! Ves, o que falache, escoita, o que falache do mércores de barullar, estaría ben facer algunha vez un preguntas e respostas aí de que pregunten os seguidores e tal, algunha
Sin E dúbida. divagar respondendo a Pero que xente. divague a xente tamén. E tamén a xente, claro, sí. Que lo divagar. Drafteados, Mario. Sí, sí, sí. Tal cual. Por certo, buen Bionte, ojo, cuidado, Pois estamos perfectos para o 3+1. Tamén temos a Antón, que sería aí en os United States. 3+1. Eu non me entero. Veña, Pero... Pufos, eu non teño, xa o digo así, eu non teño pufos. Bueno, hoxe. claro. Para min o equipo estuvo moi ben. Non teño pufos. Vai corregir a Pablo. A ver. Antón creo que pode decirlo. Para min, Radu, a este nivel, é o mellor porteiro non de 10 anos. Dende Cañizares, encantándome Caballero, dende Cañizares o Celta non tivo un portero así. É que eu non me atrevo a decir eso, tío. Caballero, gustándome Bueno, Eu non teño ese valor de decir eso, joder. Non, todavía non. Leva media tempada escasa, non. Pero Que claro, que hai fai o agarrar un Pino pouco para facer o as fotos, tío? Mario fai moitas trampas. Eu dixen se Sí, sigue no, como no. hasta ahora. Bueno, Sí, claro. sí. Piso Ah, Leva bueno, camiño. claro. Bueno, sí. Pero eu non me claro. atrevo a decir todavía. Non me... É Eu moi falei, pero pouco, é moi pouco. a pregunta é eu dixen que ves máis posibilidades de gañar ao Xetafe? E el dixo, a min gustaríame. E logo Pablo, a min gustaríame. A min gustaríame xogar así. No, eu non dixen a mí gustaríame. Eu dixen eu xogaría. respondín a pregunta. Vale. Entón, xa van dos trampas de Mario. Parecedes? No. Mario, De outra trampa vez. nada, eu xogaría, eu penso que eu xogaría así, eu digo que tal, non dixen me gustaría, non, eu digo que me gustaría que o Celta xogase de outra maneira, pero eu nese partido eu xogaría así. Eu, baixo o meu punto de vista. Bueno, Tamén Paco Gémez xogaba como xogaba, pero claro, Oh, tumba abierta e todo tal, pero é que eu eso tampouco os teus, me gusta. os teus pufos, Alex, por favor, que nos vamos a Paco Gémez. Pablo quere ir a dormir. Si é que, hostia. Eu teño Paco que Gémez. cear. E que así, como sigamos así, Pablo non volta noutras 4 semanas, É a lo que menos. eu marcho para Roma outra vez. Por menos cenar, porque que Eu vai creo ser que Pablo puso o podcast ás 10 para terminar antes e ímonos ir á mesma hora de sempre. Teño mensaje aquí, macho. É Pero que xa o botábamos de menos, eu penso, non? Está falando un tipo. Vou actualizar, non sei que. Sobre as 12:30, conectar a Play e eu. Vale, empezarei directo media hora antes, ademais. Non valeu para nada. Non valeu para nada. Bueno, en fin, que hai que cenar, amigos. Pufos do señor Alex, por favor. Eu teño Eu non vou un clarísimo. que dis E dame igual o que me vayades decir. Teño un clarísimo, que me aburre. para min hai dous pufos. Un que no que confío cegamente, sempre o dixen, Ferran Jutgla. E o outro para min foi a nota discordante un pouco na defensa de Manu Fernández. Non lle des o pufo a Manu, hombre. Non lle des o pufo a Manu. Podo... Non argumentes, que o Pablo quere ir. Manu Fernández, no, caralho. Sentímolo, Manu, eu tampouco estou de acordo, pero é o que hai. Non lle des a Manu, joder, que... Venga, quito yo... Bueno, no. Dalle a Fran Beltrán. Dalle a Fran Beltrán. No, aquí lo ha hecho pecho, Eso es. Jutgla e Manu. E Sotelo estivo cerca. Agardaba máis de Sotelo. Sí. Creo que o mediocampo papou só Miguel Román. Gústame. Eu ia dicir Sotelo. Eu ia dicir Sotelo. Eu quero ver no centro do campo opinión que moitos non partillan, a Fran Beltrán. Eu quero ver a Fran Beltrán no centro do campo do Celta. E cando vexo a Fran Beltrán no centro do campo do Celta, o señor Pavlov apaga a cámara. Apaga e vámonos. O último partido de Fran Beltrán é pa chorar. Apaga e vámonos. Vale, pero por suposto que tamén ás veces Paul McCartney compón algunha canción que vámonos todos, vámonos pero todos, que non hai que Mario, pensar que porque haxa partidos dos que xogan mal, pois xa é un petardo, home. Que agora semella que Fran Beltrán é un petardo, non. A min non me gustou Sotelo, realmente se tivese que dar un pufo daría yo a Sotelo. Jutgla puxo vontade, pero non lle saíron as cousas. Entón, bueno, se hai que dar dous, eu daría esos dous. E xa volta o señor Pablo, porque como non estou a falar de Beltrán, pois aí está, non? Xa podemos ver. Pero de Hugo Álvarez non falei mal, o sea que non... Non, hoxe non é día para falar mal de Hugo Álvarez. No, xa digo que non. Eu, o meu primeiro pufo e máis grande pufo vai po señor Ferran Jutgla,
Antón García Fernández, ¿no? Que me, Vale. que me custa pensar que fai moi ben as cousas, pero que non é un neno, que é un dianteiro centro en moitas ocasións cando se pide, ou un dianteiro caído a banda, que valeu bastante diñeiro, que ten un cartel, e que se lleven un pase caído de Iago Aspas magistral, que non vai ter un pasador igual na súa carreira, que enchufe. Non quero de verdade reducir o debate a que os partidos dos dianteiros solo valen cando mete un gol, pero creo que é xusto pedirlle moito máis a Ferran Dula. Vou dar o pufo, outro está máis repartido. Diría incluso que non me gustou prácticamente nada do que vin de Borja desde que entrou. Tamén entrou 15 minutiños e non é moita historia. Po que vos querades. Voulle dar a Ferran Dula e a Fran Beltrán, os pufos. Así que nada, con esto creo que podemos pechar a cor. Fran Beltrán leva sempre, ¿no? Exactamente. Fran Beltrán, creo que estamos todos de acordo en que estamos ante os últimos meses de Fran Beltrán a camiseta do Celta. Si non se torce moito a cousa. Unha mágoa, unha verdadeira mágoa, Pablo, non apagues a cámara. No, bueno, unha mágoa porque ao final son 8 anos de un futbolista que parece que pasa sin pena ni gloria e que, bueno, pues en decadencia, polo menos en cuanto a minutos ao longo das tempadas. E hasta aquí chegamos, amigos. Volvimos con algo de suspense, algo de golpes, algo de fútbol tamén, que gañou o Celta, non por nada. Antón ten a cociña xa preparada, pero parece que a calefacción ainda está... Bueno, vou ensinarche a cociña. Vamos ver a cociña. Xa que está aí, pois veña, antes de que remates, pois. Claro que non está moi limpa, pero bueno, aquí está. Veña, imos poñer a cociña. Moi ben as sillas. Para que aí está a cociña. Aí está a cociña, que é un lugar onde eu paso moito tempo, pois durante o día, ¿no? Con illa, e como está aquí a cociña, e aquí está unha televisión, entón pode estar a cociñar e a escoitar un podcast ou ver un vídeo, algunha cousa así, non? Entón, bueno, pois aí está. Moi ben. Esa é a cociña. Sí, señor, gustoume, eh? Gustoume aí ya no medio, gustou... No, moi ben. Estás contento, Antón, con a túa nova casa? E aí está. Arguiñano non está tan ben montado, eh? No, así que... Está o meu cadelo Beltrán. Vale, xa sabe. Non se chama Beltrán, non. Non lle teño tanta admiración a Beltrán como para aí. Bueno, a ver, que a Pauseco me dice: marchas a caer coa fame. Estou un pouco caendo coa fame, sí. Amigos, eu tamén. Gracias por pasarvos unha vez máis. Señor Antón de Nova Casa, Mario Seixas co bigote habitual en honor a Damián. E hoxe debut fantástico de Joan Urrado en directo para analizar a primeira victoria do Celta en Balaídos. Oye, dá gusto volver, dá gusto que gaño o Celta e dá gusto estar os mesmos 4 mangantes de sempre hasta 1 da mañá dicindo absolutamente nada. E que é fascinante, de verdad. Solo podíamos ser tampouco no que dixemos nada, algo sí que dixemos. Bueno, tonterías algunhas, pero dixemos algo. Bueno, tens razón, hai que quedarse co positivo. Seguro que a xente... Cuánta xente estará dormindo ahora? Teño algún colega que me di póñete para dormir e mándame o recap de Twitter, o sea, de Twitch, e pome, mira, estuve aquí... Pablo, póñete para dormir. Póñete para dormir. Estuve non sei cuántas horas en directo contigo, pero claro, non te vexo moito. Deixo aí e acabouse, póñeme a dormir. Porque falades así moi calmados. Ponte para dormir e cando esperta ainda estás a falar, entón claro, así non. Claro, exactamente. Así o tipo non durme ben. Está tío dicindo, bueno, vou botar unha cabezada. Levántase e ve un can no sofá de Antón e dice, bueno, sigo durmindo. Porque isto non ten pé nin cabeza. Amigos, vémonos en outra. Non sei cando será, esperemos que non nos leve tanto tempo. Pero agradezco novamente a vosa predisposición para estar aquí nunha canle que vive das donacións e que é algo que todos defendemos a capa e espada. Bueno, sabendo que igual a saber cando volvemos a facer un podcast e tal, pues bon Nadal a todo o mundo. Feliz ano novo.
Feliz Que entroido. tiñades uns fillos todos moi bonitos dentro de X anos e todas esas cousas. Aí está. Que nunca se sabe cando voltaremos. Exactamente. Si Bo Nadal voltamos. para todos, en especial para Claudio Giraldo. Aí está. Moi bendito. Alex, xa para cerrar. Que se fagan miembros, Bo ¿no? Nadal a todos. E intentade o 7 de xaneiro ter a tripa Jovenite. Uf, bueno, eu vou camiño. Vou camiño porque entre pizza e pasta, Dios mío querido. Mira que bonito árbol ten Antón aí, por Dios. Ahí está, ahí Cuidado. está. Pero que, Para rematar. que casa de película de Home Alone ou cousas destas, tío. Que barbaridade. Antón vive nunha sitcom. Bueno, en fin. Que nos vemos... Ás veces que sí, pero no, pero máis polo Mira, contido mira, que aí polo... estamos. Enfoca a tele. Sí, aí. Porque Ollo. sabes por que poño iso? Porque se só estou co teléfono, a Alex non o vexo, porque aparece todo vermello aí e non aparece a súa faciana, así que poño a televisión e así a lo menos vexo aí sorrir e falar a Está vetado. Alex, Está é a vetado. razón de que o faga, porque senón non o vexo. Claro, se non a referencia a John Urrado non habería. Claro, exactamente. Claro, efectivamente. Agora entendo, porque senón río pero sen saber de que. Efectivamente. Bueno, amigos, vémonos en outra. Esperemos que sea pronto. Ata a próxima. Chao, chao. Hola, Buenas Celta. noites. Adiós, Venga, adiós. A dormir, decía Antón. A dormir ou a cenar? A cenar. Eu vou a cenar, amigos. Foi un placer volver. Botamos un mes fora, joder. Un pelín máis de un mes. A verdade é que directo semanal con horarios que teño... No, fai un directo ás 10 da noite, xa. Porque se xa de traballar ás 12 da noite. A veces non é por ganas nin por nada, é por imposibilidade. Amigos, vémonos en outra. A la Celta, gañou o Celta contra o Athletic Club, ainda que parecerá o Mallorca pola camiseta. E querido xente do diferido que chegou hasta aquí 2 horas e 44 minutos despois, mamaciña querida. Poñede, que lle pedides a Papá Noel para o Celta? Eu xa sei que lle pido un central. Deixo vos a vos os desexos de Nadal. Vémonos en outra. Chao, chao, chao.